Moi boas a todos, que tal? Fai frío, carallo. Como estamos? Aquí está o home do frío. Anda pasada puta semana, eh? Ainda estamos a martes, meu. Cago en diola. Ai. Pois nada, a verdade que acabei de en cacho traballar, estaba vendo así uns directos por aquí e dixeme, ya, vamos facer un directiño. Vamos a dar un pouquiño al directito. E, e iba a ver un programa que salió outro día da Gallega, que sacaron un programa novo de tipo casamos, algo así que tipo casamos. Ten pinta de ser un pouco bluff, pero a ver que tal, non sei. Que tal, Valquiño? Como vai? Tío, fai moito frío, meu. Fai moito frío, eh? Me toca a batamanta. Mima, puto frío da... Dios. Que volvo ao Bran xa, tío, que volvo ao puto Bran. Estaba vendo antes aí a moito ollo, tiña un poquinho de fondo. Pasa que andaba aí acabando unhas cousas do choio e non estaba polo chat así moi activo, pero estou ben aí. E en Lugo meu ten que ser ainda peor que aquí. Aquí ainda ao lado do mar ainda máis ou menos, pero aí ten que ser mortal, mortal. Cago en diola. E... eso, a verdade é que estou mirando hoxe, vin que sacou a Gallega un programa novo a semana pasada. E tiña pensado velo, a ver que tal... A ver que tal está. Ten pinta de ser, si, algo bodrio, pero... Si, no, eu... xa, igualmente. Eu puxeno en plan por... Puxeno por en plan por falar a xente, pero se un o puxen xa volvín ao choio e xa non mirei máis, eh? Eu, o sea, fui saludar e deixei no de fondo e xa volvín ao choio, que... Ainda acabei ahora fai nada, feito nada. Tomei ahora unha sopiña e xa pum por aquí. Si, é un de... Como que lle propón unha persoa a outra casarse e ten que casarse. Si, é que ese si era o que se chama en Twitch facer un xan. Pois eso, o que se chama en Twitch facer un xan, tal cual, tal cual, tal cual. Ese é un programa de que como que te tes que propoñer e casar e todo o rollo en 2 días ou cousa así. Entón, pois mira, eu vou no poñer de fondo porque a verdade tamén non tiña moito máis preparado porque é que estuve ainda hasta ahora choiando, o sea, tampouco lle dei moito máis a isto. A ver que tal, eu vou intentar a ver que me parece. Tiña un de casas, tiña un preparado de casas que é de Netflix e que está tamén... Quen chegou por aí? Xan agora xa non escribe no chat, Xan agora pon o seu host e marcha. Pon o seu host e marcha, xa non ten nin que escribir no chat. Que tal, Xan? Saluda por lo menos. Saluda por lo menos. Moi boas, Gordini, que tal? Pois eso comentaba, tiña un... Hola, galleguito, como vai? Tiña un buscado, tío, que é de casas... Casas extraordinarias. Que eu vin o de... Hola, Repolete. Eu vin o de España. Hai unhas casas en España bastante curiosas. Pero teme a serie de Netflix. Entonces eu teño medo que me atiren. Está tamén en televisión española, pero a segunda temporada, non a primeira. E as de España están na primeira temporada. Entonces, claro, é un pouco... A palabra é feas. É que a verdade é que son moi feas, é moi caras, é moi estrambóticas. Non sei se arriesgarme a un... Porque claro, se me pillan... Que me meten un aviso, non? Non me chapan o canal. Méteme un aviso, hasta o terceiro aviso non me... A mellor Portugal. Eu vin España
E la India. Vin España e la India, vin. As de la India mallaban moito, as de la India estaban moi chulas, moi chulas. Esta en RTV. A ver, para. En RTV teñen Portugal. Teñen Suiza. A ver. Sí que teñen Portugal. Sí que teñen Portugal, sí. En RTV está Portugal. Entonces, a ver, que vemos? As casas estas de Portugal ou o programa este de 48 horas para o sí da TVG? Menos mal que nos queda Portugal. Que vemos, as casas ou a boda? 48. Ningunha. Vou poñer o Barça. Poño o Barça, que está xogando o Barça. Queres ver a boda, Xan? Claro, que quen lle di que non a Xan? Despois... Pero bueno, o de Portugal, hardo, porque este sí que está en RTV. E RTV supoño que terá menos tal que Netflix. Ok, pues veña, vamos aí con 48 horas para o sí. Vamos allá. Nunca probei eso do modo espello. Pero eu xa vin a xente que emitía o Depor que o tiñan modo espello e chapaban igual, O sea que... non sei yo. Pero bueno, vamos ver aquí o das bodas a ver que tal. E outro día xa miramos. Hola, Osquiñar, como vai? A ver de que vai esta mierda, que eu ainda non vin nada, Se eu vin a sinopsis. Na que un dos seus membros xoase o todo polo todo para preparar en 48 horas unha petición de man e unha boda sorpresa. Conseguirá o ansiado siquero? Pero claro, isto é con xente que xa está salindo, entendo, non? O amor é a chispa dunha relación. E cando sumas amor e humor, dá como resultado un volcán de risas e paixón. Hostia, canto tempo que non vía esta tipa. Un explosivo cheo de efectos inesperados. Benvidos, benvidas, aquí empeza 48 horas pro sí. No, pero molara que foran extraños, sabes? En plan, tes que convencer a aquel para que se case contigo. Se o convences, levas 5.000 euros. Molaba, Dáballe algo máis de emoción, dáballe algo máis de chispita. A presentadora esta antes estaba en... Son o mozo de Sara, somos... Meu, en Antena 3 había un programa que era casarse con un desconocido. E o único que levabas era a luna de miel. A ver, este é o susodicho elemento. Parece que máis nos conocemos de toda Galicia. Ti crees que non lle sorprenderá unha petición de man por sorpresa? E Marlle vale que dije que sí. E que Marlle vale, senón carretera. Pois sí. Ui, este é brava como a min, Sí. Sorpresa. Dixo natural. Sí, había un programa que era eso. Era... Casaban a dos desconocidos e a ver que pasaba. Eu se sentir incómodo, Incómodo xa vai estar, cando dije a Santi, cariño, mi amor, nos casamos. Vou te enseñar algo sencilliño. Esta é brava como a min, Esta me gusta, le doy a like. Le doy a like a esta. Que dicir, non me gusta nada. Guapo. De onde será? O tema do cocido, xa che dixen que non. Cocido? Non. Cocido na boda. Oh. Aí está, que boa. Quen sabe máis de quen? Ti dela ou ela de ti? Pois posiblemente ela máis de min, porque eu ca memoria vou bastante mal. Mira, non che dejo aquí para o que ti pensas. Pa que é? No, é que se vai casar, tense que casar, senón carretera.
Eu marcho. Marcho, en serio? En serio que te digo que marcho. Ma, pero esta muller, pero isto vai de verdad. Sara é tan competitiva Pero de onde é? que a súa parella, Santi, É que... Ela é da costa, ten pinta. É brava, é brava. 23 anos, son de Caldas de Reis. Caldas de Reis? Para pedirlle casar a Santi. Que dis? Dije que sí, a ver que pasa. Caldas de Reis? Se di que non, carretera. Son moi Pois alegre, fala moito como a nós, son moi coñera, teño un carácter tamén moi fuerte. Santi é igual. Que tal, Un Osamama? pouco máis tranquilo nese aspecto que a min. Somos unha parella De expresiva. Barcelona. Que temazo, tío. E nós non somos moito de sorpresas, a verdad. Que temazo. Eu a min dame medo como reacciona, o sea, como se exprese. Porque el é moi bruto expresándose. A mellor, ai, Dios mío, Sara, que estás facendo? No. Bueno, ora coa ave é como se fora Ávila. É como se fora Ávila, máis ou menos. Non van os cheers? Que cheers? Que tal, Puski? Que cheers? Que dis? Eu que eu sepa non teño limitado nada. Pero non me pon que deras bits. A vos sale vos como quedou bits. A mí non me sale, eh? Non me sale no timeline, non me sale nada. Porque non me deixa. What? Pois non teño nada cambiado, tío. A ver. No, non me sale nada, tío. Nin idea, O sea, como moito terei aí... Terei o que é por defecto. Así que Este programa, bueno, para Puski e Osamama, os que estades entrando, este programa é de 48 horas para o sí, é un programa que estrenou allí a semana pasada. Pois é igual, non me deas bits. Que me den polo cu. Que se quero bits, que mire, teño que mirar ben as cousas. É un programa de parexas na que un teñe que pedir a outro que se case e ten 48 horas para que o outro diga que sí. Mais ou menos, tampouco mirei moito máis do programa, o sea, é algo así. Santi quede sorprendido. Ela vai pedir a él que se case con ela. Hola, Sara, ¿cómo estás? Hola, que tal? ¿Tranquila? Sí, ahora sí estou máis tranquila. Estás tranquila. Sí, sí. Mira, contame iso de que sexas tan competitiva, por qué? Bueno, porque eu con Santi xa desde sempre... Si, non me dades bits, dádeme Leria. Moi competitivos un co outro. En todo. Pero os dous ou ti? Ele é máis que a min. Dádeme Leria, non me dades bits. Sí, home, sí, ele joven de sempre. Teño entendido que aínda estás esperando que che pida para sair. Exactamente. Van 7 anos alá. Pero A ver, moderadores, encuesta rápida no chat. Cal é máis fea? A chaqueta desta ou a camisa da outra? Juntos. Sí. Complicado, Un frechazo... Complicado. O meu sí, o del no. Pero como foi ese frechazo? Ese, mira... Atopáchelo pola O meu sí, o del no. Nun charco, como foi? No, que va. Vouche contar. Que tal, moitollo? Que non, un pub que había ali en Caldas. Eu xo vim pasando e dixen, ostras, este rapaz. Non o coñecías antes. No, claro, eso é raro, de ali. Tampouco lle di moita importancia. Levan 7 anos sin canda e ainda son no novios. Hasta que de repente salín para fora, vexo un rapaz que estaba ali mal, encontrábase mal. E acerquei e dixen, Que hora era? tarde. Tarde... Ojo, Imaginamos tarde. ojo como se conoceron, Ambiente mal. Xa, de ambiente... O sea, que se atopaba mal daquela maneira, non? El díxeme que era pola comida, pero dixo cheo que foi polos cubatas. A nosa situación xa non deu a que fora como... Ojo a como se enamoraron, Ela traballaba nun local, saliu para fora e estaba el vomitando ali na esquina e dixo ela, madre mía, que podenco, este é pa min. Este pa min. Cuidado.
O amor está onde menos o esperas. Nunha película de amor, é dicir, foi todo pois básico, como é hoxe en día casi todo, sabes? Pero despois sí, despois pasamos momentos románticos, non? E bonitos, como a todos. Pero ao principio foi turbio. Pero ben, pero ben. Entón, como foi despois o día seguinte? O día seguinte falei, lle dixen... Si levan 7 anos salindo, teñe que pedir casar e que lle diga que sí en 2 días. E quedamos, claro. A miña sorpresa foi cando chegou e me dixo pero para mí que era rubia, era morena, a saber quen era a rubia. Pero nada, despois xa quedamos, xa falamos e moi ben, hasta día de hoxe. Ai, miña nai, pero a ver. A ver. Ela saliu do pafeto. Estaba el vomitando. Díxolle, quedamos mañán? Quedamos. E chegaron mañán e díxolle el, pero ti non eras rubia. Se eso non é amor, eu a verdade é que non sei o que é o amor. É máis calmado que a min. O sea, Se eso non é amor, eu xa... tranquilo, máis outra maneira. Non sei nada. Aí está o artista. Hola, son Santi, teño 31 anos, son o mozo de Sara, somos a parexa que máis nos conocemos de toda Galicia. Descríbome como unha persona cariñosa, tranquila, non sei, boa persona, amigos dos seus amigos. Mira como mira para o infinito, Como mira para o infinito, madre mía. Era un pouco alocado e tal, pero bueno, creo que como todo... Santi e Sara, as SS. E agora nada, collemos un pouco de cabeza e conseguirás. Nin un día sin o noso chiste nazi. E andar de mamarrumba quere decir, pa min, pejarse unha boa rumba, unha boa festa, e o resto xa odio a palabra. Como? Andar de mamarrumba e coller unha boa festa e o resto xa di a palabra. A simpatía que ten, a forma de expresarse, sabes? O sea, justamente, eu fixo moi rápido as persoas, e a forma que ten de expresarse a mí encántame, e río moito con el. Ti crees que non lle sorprenderá unha petición de man por sorpresa? É que vai flipar. É que vai lle dar algo. Porque, ademais, eu creo que, o sea, ti llevas pedir matrimonio, pero ti non eres nada romántica. No. E como se come iso, entón? Porque apetéceme. Isto hai que facelo un quente. Pero por que exactamente? Por ir a televisión, xa cho digo eu, por ir a televisión. Home... O sea, non é nada romántica, non tiña nada, pero saliu o programa nas Halles e dixo, vamos ir aí. Hai que facelo un quente, porque eu, de verdad, véxome con el, silvamos 7 anos, sobre todo por meus abuelos queren que casemos. Que pasa? Que eu dicía, eu non me amarro, eu non sei que... Sí, miña abuela tamén quer que busque unha señora da miña casa. E ti pensas que dirá que sí ou vais a correr? Para que me faja de comer, e me barra, e me limpe, sí. Dimos ido. Sí, carretera. Eu deixaría ou se me di que non. Dimos ido, cada vez que vou a casa mo di. Me di que non, para que estás comigo. Ti escolleches a unha persona para que sexa a túa cómplice e che axude en todo isto. Pero, esta persoa que ti escolleches... Vai fina. De que ven a facer aquí? O sea, tires unha embaucadora de narices, en realidade. Sí, pero en general en todo, Son así, non hai outra. É o que é. E aquí... No, Leria ten a tipa, A tipa labia ten. Pois coñecemos a Beatriz. A tipa labia ten. Nótaselle que ten... Ten labia. Teño 46 anos e veño a acompañar a miña filla Sara que meteuse nun fregado con... Ai, o jersei, que cousa máis bonita, por favor. Ai, o jersei, que cousa máis bonita. Madre mía. Madre mía. Non sei por onde empezar. Impresionante. Impresionante. Un concurso de parexas. Canto dixo que tiña? 46, non? Dixo que tiña 46. Sí, que tuvo nova, sí. Joder. Tuvo moi nova, Porque, a ver, eu na relación da parexa, a verdade é que non me gusta meterme, pero bueno, aquí estamos. Joder. Bueno, eu con Santi temos unha relación moi guai, é dicir, de amigos guais, entendémonos moi ben. Cerca de 30, creo que dixeron ao primeiro. Teñen un carácter que chocan moito, eso sí. Quizás ser un pouco máis cabezona. Bea, ti eres a nai de Sara. Sí. Madre mía, o LED. Sí, bueno, pero bueno, máis ben boas que malas, sí. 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 Ti a coñeces moi ben, claro. Os LEDs, madre mía. Ai, non sei, hai de todo, No, sí, penso que sí, vamos. Pero non sabes a que ves aquí. Sí, viñamos a un concurso de parellas ou algo así. Home, sí, trouxena engañada porque
si lle digo a verdade, igual non ven, a verdad. Entonces, mellor... Pero como vas traer engañada a tua nai? A ti que te parecería que Sara lle pedise matrimonio a Santi, por exemplo, así por sorpresa? Non o creería, porque ela nunca se quere casar, vamos. Pois sí, pois estás aquí para iso. Sí. Sorpresa. Sí. Estás aquí porque... Sí, eu explicoche. Estás aquí porque... Sí, non, mire, sí, é así. Dixo natural. Embarazada, loco. Como vos está embarazada? Está embarazada. Preñouma, na demo Dios co pintou, preñouma. Cago en Cristo, xa verás cando pille. Toda mamá. Perdón, nada. Bueno, o primeiro que se me deu a cabeza xa foi se estaba embarazada, xa foi o primeiro, sinceramente. Despois, unha vez que estamos, pois adiante con todo. Ai, jústame a señora, jústame a señora. Santi vai flipar cando yo diga non vou, non. Jústame a señora. Sí, señor. É que é o que digo eu, que ese Pois cambio se pregúntale, preguntei. pregúntale a ti. Pero que agora así ese cambio de non estar ben así. Hai que facer un quente, mamá. Se o penso moito, non fajo. Hai que facer un quente. Non estou embarazada, tranquila, que xa te vexo a cara. Home, se hai que vir veñolle, claro, lógicamente, casa a miña filla, pero colleu unha así tan de repente. E a que che parece esta idea? Me parece unha idea bonita, unha sorpresa super agradable. Santi... non sei, eu penso que vai pensar que é unha broma todo. Santi, estáse armando unha, E Santi. ti crees que serás capaz, Que cuidado. ademais de axudar Cuidado. con os preparativos? Home, claro que sí. Porque eu non vos dixen antes, pero para isto só hai 48 horas, o sea, 2 días realmente. Pero vais a casar en 48 horas? En 48 horas Sorpresa, vais a mami. Sí. De películas, De todos os xeitos non estades sós nesta aventura. Vou presentar a dúas persoas que son especialistas en preparar estas cousas rápido e ademais ainda por riba son boa xente. Bueno, si especialista sí, pero isto ten que estar máis preparado de antes que Dios, non me jodas. Senón en 2 días non organizas nada. Que raios organizas en 2 días, meu? Non che dá tempo a nada. Cuidado po equipo. Pois estas persoas que son boa xente son Fer e Alba. Hola, Alba. Hola. Preséntovos a nosa culpable de hoxe, Sara. E Cuidado po equipo, E Beatriz Bea, que é a súa nai. Que veña de cómplice Bea é un valor engadido, porque unha nai é unha nai, sabe o que quere a súa filla, vai axudar moito e... A mí vamos tatuajes, tío. Ten o Pato Donald, a Pantera Rosa. Vexo que Sara é Santi e... Mi má. Ella que bota chispas, non? Pero no fondo é amor, Claro, obvio. senón non estaríamos aquí. Como molan os tatús? E ti, Sara, que pensaches do día da boda? Que ten aí no cuello? Non sei, gustaríame sobre todo que fora moi como a nós, non? É dicir, nós somos moi divertidos tamén. O tipo de boda, en xebre... Sí, que sea en xebre, pero tamén que teña así un toque romántico, sabes? É dicir, que non sea todo aí en xebrísimo normal. Normal, pero en xebre. Que non sea nunha cuadra. A boda como a querela... Eu nin idea, este supónse que é un asesor, pero nin idea. A primeira vez na miña vida que o vexo, A primeira vez. Pero ten uns tatuajes super chulos. Porque a verdade é que nin eu estou entendendo. Ten uns tatuajes super chulos. Unha sesión vermú, Bueno, sí, pero de tranquis. de tranquis. De tranquis. Porque así se bermude. Yo digo, de tranquis. Mira, se son eu o que leva unha especie de traxe con uns tenis con cámara de aire, hai cierta moderadora do canal que me puría a parir. Pero claro, como es uno de la tele... Sí. ¿Qué tal, Sixto? ¿Cómo estás, bichón? Sí, claro. gusta. Divertida, pachanguera. Os gustos musicais de Sara suelen ser moito reggaetón, chumba, yo te doy mi amor e todo. Mentira, sí, mentira. Ya. Non comparto. E o vestido? Tes ido do vestido? Porque eu veo que eres moderna, jovencita. Algo tradicional, pero que dijas ti, buah, aí ven Sara. Innova, eu deixo-me. Ti innova, ti, sí. Ti mira Innova como que eu déixome, arranca joder. o xeito, en todo o que poidas. Como ves a él no seu día? Vai me matar, pero que lle vou dicir? Os pantalóns sempre os leva floxos. Sabes? Quero algo, sabes, de chulazo. Sí, eu quero que o traxe del sea de chulazo, pero bueno, totalmente, sabes? Que o vexe que dija, ai, Dios mío, sí que me caso. Sabes que dicir? Que o vexe que dije, Dios mío, sí quero. De verdad, quero algo... Que ese día vaya petado.
Sí, churiboy, que sea... Ten o Celga 2, eu creo que non ten nin o 2, costalle moito. A ti esta estáse quentando por momentos, estáse quentando por momentos, está papexando. Está aí, estáse quentando, Sabes, que dijas ti misma... Estáse quentando e la soa. Sí. Bueno, o chulazo dela é porque ela sempre o quere ver impecable. Sinceramente, ela quere o ver chulísimo, como di ela. Para ela estar chulísimo é un cambio total de look para él. É algo importante, o tema do menú, do banquete. Se a temática vai ser... En chándal, por que nin quen se casa en Que chándal? acorde un pouco, Claro que non? sí. Ten que haber churrasco e cocido. Churrasco e cocido. Churrasco e cocido. O Joder. cocido retiro, porque ahora no verano un cocido... O meu prato xa me estás a fastidiar a boda tamén. Quero cocido, mamá. Xa que me meteche na encerrona, ahora unha pulpada... Cocido. Se chaga. Tienes Dalle pa diante. Fajas caso, meteño cocido aí. Cocido ten que estar nunha boda. Home, non vai estar o cocido, mamá. E onde viches un cocido nunha boda? Porque, sinceramente, o cocido xa comemos todos os Mema. días casi, carai, e venme a la hora co cocido. Non sería a Sara é primeira. única, e a súa boda va a No, ser eso é única. verdade, Claro. Rompe todo. Claro. Pois non No medio do verán un cocido de lalín, claro que sí. Claro que sí. Debe recibiredes o caderno de bitácora con... Claro que sí, hombre. Que tedes que seguir o pé da letra. Hai moi pouquiño tempo e, sobre todo, se queredes. Se pos cocido e mencía e licor café nunha boda no verán, cuidado que máis dun máis dun invitado dalle un golpe de calor, máis dun e máis de dous. Pois, vou dar as chaves da caravana, da frejoneta, pois quedou todo... Sí, o chavaliño este está flipando un pouco. Todo, quedouche claro, non? O chavaliño este está un pouco flipando. Que son 48 horas, que todo moi rápido. É que vai haber cocido. Que vai haber cocido e pulpo. É churrasco. E que eles vos van a axudar a organizar todo, que non hai problema, non che vai a dar un infarto nin nada. Non, xa non mudou agora, vai mudar Xa non che despois. vou a que non está embarazada tampouco. Tamén. Bueno, eso ainda non o sei, eso xa botou en dudas. Non sei se a levar ao centro médico a chegar a caldo. Pois ir Vai non levar o centro médico. Mírame a rapaza que ela di que non, pero eu creo que está en estado. A señora encántame. Pepa, que lle deixan a caravana? Ai, allá vamos, Sara. Vamos alá. A ver, para que rayos é a caravana? Aí vai, que casi cai para baixo. Vale, ahora como lle fajo para meterlle chollo este pa diante? Bueno, pois cheguei á caravana, a verdad, non sabía nin collela, con un medo increíble. Bueno, ao final funa levando, pero de locura porque parecía un autobús. Isto non é o Clio, non é o Clemen, Millonario. Para Publi. Mírame aí a ver que nos deixaron os asesores para nós. Vamos mirar, a ver, ai, caraja. Non dan. Eu iba comentando o que había que facerse, para iso iba, non para axudarlle, máis que nada para ir mirando onde teníamos que ir e todo eso. Nós temos que ir ao polígono Novo Milladoiro, sabes onde é, non? Sí. Ah, son de a Santiago. Ti prepárate, que xa sabes que temos que pasar e 2 días aquí metidos na caravana. Como se nota que paja gallega, que van pola P9. Esta caravana preciosa, a verdad que non iba a decir, Que chegaríamos aquí, non, mamá? O malo se chama... Ah, non poden salir da caravana. Bueno, Hostia, non poden salir da caravana. Ti vas nerviosa? Bueno, un pouco. Sí, bueno, sí, claro, Milladoiro, sí. Sí, bueno, está ao lado. Si, non xa te vexo. Non poden salir da caravana. Susana, o día que chegue Hostia. Santi, vai flipar, Carallo, a bichería, mamá. Xa verás cantos capóns faltan dali cando cheguei. Non ha de faltar moito, No, verás ti. Eu tiña un capón que eu quería moitísimo. Cheguei de traballar e o que primeiro que fixen foi ir a ver o jalo. Como? Non estaba o jalo. E eu dixenlle, Santi, onde está o jalo? Ui, non sei onde vai, non sei que pasou. Sei que pasou. Matou un. El dixome, no, foi o can. Que iba a ser o can? Foches ti. E levou a culpa ao Quito. Mátalle os halos o chaval. Para. O chaval mátalle os halos. Por qué? Ahora perdíme algo aquí ahora. O sea, o fulano mátalle os halos a ela. E di que foi o can. Por qué? Fóramos a hermana da miña madre eso Santi. non está moi claro aínda. Sara pensou que eu fixera a propósito e a miña intención non era esa. Onde que van? Pasó, se lo papó. Bueno, a mellor só que non che sen entre
todo contento, desplumou, aí o meteu no congelador. Ti sabes que medo de pensar que o iba a comer? Dixo, é verdad, pasei no mal, despois marchín, collín as miñas cosas e fui para casa a miña nai. E miña nai abriu a porta, Sara, que faz aquí? Matou mojado. En vez de dicirme, ai, ostra, ai, era visto. Logo ti tamén o sabías. E ti agora Miña nai, miña nai a tella non é pequena, E ti pensas que Santi vai te botar de menos a ti dous A tella non é pequena, Ma cago en Dios, marchou da casa porque lle matou o jalo. Porque despois polo día... A ver, eu supoño que o jalo tocaría os collóns moito. Tocaría moito os collóns. Entonces ela aproveitou que ela saliu da casa e ras, ventilou, non? Ela a volver e ver que estaba o jalo morto, collía as cousas e marchou da casa. Quen non o fixo algunha vez? Eu poñome nesa situación e quen non o fixo? Xa me di, non hai que te ature. Creo que se están chegando. É criminal, a tipa esta é criminal. A tipa esta é moi criminal. É moi criminal a tipa esta. Hola, chicas. Hola. Hola. Sara, ¿verdad? Sí, Ah, polo vestido. que tal? Eso que ves acompañada. ¿A Súa mami? nai, sí. A mami, ya me parecía, pero pregunto por si acaso. A ver, ¿cómo quieres ir de novia? Justamente que sea aquí apretado, pero aquí que faja, sabes que Que decir? teña vuelo. Que teña vuelo, sí. Vale. Brillantiños ou algo así. Brilli, brilli. Máis ou menos do que quería bastante claras. É verdad. Ponme un vestido para comer cosido. En agosto. Ponme un vestido para comer cosido en agosto. Terá que ter así un delantal ou algo, supoño. Terá que ter así un delantal para cando caia o cacho de chourizo. Dios. Non me va a mover do meu... Canto máis lo pensas, Corva. máis tolo é todo, Ti que opinas, ¿Cómo mamá? ves de novia, mami? Así, como ela nos di. É que o sello foi o que lle dixen, sí, así. Sí? Tipo, Un babeiriño. é moi chulita. Sara é moi chulita. Sara vai por onde vai deixa huella sempre. Voy a enseñar algo sencilliño, con algo de manga. Pero estes son todos y iguales. diseño, pero creo que vas a ver moi axustado. No, me gusta nada. Ese Ti non é o gusta estilo estilo? dela. É moi liso, non? Nada. Non me gusta nada. Ti prefieres máis marcha. Sí, claro. Este é máis caídiño, pero ten volumen, non che vai a marcar. É así como moi sutil. No. Non é o estilo. Ti queres máis princesa. Sí, Eu sí, quero, era- sí, rollo, sabes que decir daqui, Miña nai, ó. volumen. Grande. Grande, sí. Que dije eu. Eso tamén é moi bonito. Con moito, moito... Te imaginaste? Imaginaste que fan a boda e están no banquete e chega o mozo con jalo. Toma, pa comer. Moito volumen, a ver que che parece. Este tamén é Hostia, pajaba por velo, chaval. Oh, ai, algo, Pajaba por velo, Eu cheguei ali, había moitos vestidos. Mima. Pero, de verdad, algo me dixo, é ese o teu, Sara. Sí, justamente. Justamente. Pois algo así Ese pode ou nos este, favorecer. me parece- Ah, ese é precioso, Nunca te viches con un vestido de novia, partimos nunca. desa base. Claro, claro. Vale? Pero a vestido non será mellor probalo, porque que a roupa En algo así sí que nos veríamos de moita Sí. cola, eh? Ah, Ben, pero ben. ese é o dela. a roupa de como se vea, como che senta posta, cambia o conto, A falda eh. de volantitos gustanos. Sí. Porque atrevido dixeronme que eras. Sí, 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 xa verás. El, Xa verás. Eu vais a vestir que Aí ven o problema el, mamá. el é un problema para vestilo. Sí. Por qué? non é tan atrevido como él, Ele é máis clásico, pero como a boda vou na facer eu, vais adaptar a min. no. El é un problema. Pero floxos, tal, sabes, quero chulazo, decir, guapo. Chulazo. Bueno, pois xa calo, xa non dixo máis nada. Niño pantalón. Sí, exactamente. Sí, Xa calo, xa non dixo máis nada. Exacto. Estásme comparando un pantalón de 20 euros con vestido de boda. De novio. De verdad. Sí. Talladinha. Pajarita no, que o Santi No, non é no, pajarita. pajarita. Corbata. Corbata, sí. Sí, o corbatín. Chulazo. Que dixas ti, Dios mío, que mozo teño. Pantalón pitillo, unha chaqueta con algún chaleco. A ver que sale dai. Algo Vale. sacaremos para que vaya chulo. Sí, Xan non deixa títere con cabeza, eh. Vaya bueno. Sí, sí, que a xente diga este non é o Santi Este daqui. non é o de todos os días. Ti imagínate o día que teña Xan o seu canal. Vos imaginadevos o día que teña Xan o seu canal. Entras ali e caenche por todos lados. Pim, pam, pum, pam, fuera! Mas eu quero velo así tamén. Tamén, non? Sí, sí. Sí? Ten ilusión velo aí tamén. Bueno, o sea que lle vamos a facer un cambio radical a él. Exactamente. El vai se cajar, se non saberás. Sí, sí, a mí Pois pues tenemos que dar marcha, tenemos que probar así cousiñas interesantes. El vai flipar. Paréceche. Pareceme ben. Sí. Ai, lo, que este canal que é multipropiedade.
Que temas? Sel, ao final, o peor non vai ser dicir que sí ou que non. O peor é o que lle van facer despois todo. Que tal, Toxo? Mira, estamos aquí vendo un programa que estrenou a Televisión de Galicia a semana pasada. Que é que é unha parexa e un ten 48 horas para pedirlle ao outro que se case con el, que lle diga que sí, e organizar a boda e casarse. Ten que facer todo en 2 días. De momento ainda non lle pediu nada nin nada, está aí mirando vestidos e todo o rollo. Vai pedir ela ao seu mozo. E queren unha boda moi enxebre, con caldo e churrasco e pulpo e... Unha das bodas boas. Xa co traxe posto flipei, dixen a mi má, xa estou aquí. Estás congelada, totalmente congelada, blanca. Moi nervioso, vou chorar e todo, Bueno, pero chorar de está verdade ben, si emoción. O vestido compra no polígono, comen cosida de churrasco e cásanse na policía local de Caldas de Reis. Van ali ao local de Caldas de Reis e dinlle ao sargento, cásanos aí nun momentiño que teñas. Que tal, Glendi? Que tal, como estás? Eso, estamos vendo un programita de hai que casarse en 48 horas. En 48 horas hai que casarse. Toda faladora, de repente quedaches muda. Está de momento probando o vestido. Ainda non lle pediu ao mozo que se casara con el. Ainda non lle pediu, Imaginaste que ten que preñala tamén nas 48 horas. Se non quedan sin premio. Sí? Acertamos a primeira? Sí, eu creo que sí, non? Encanta. Eu creo que che queda super ben. A verdad, temblaban as pernas e creo que eso non me pasou nunca, hasta que me quedei sin palabras e todo ali, Pero gustoume moitísimo, dicir, cando me vin dixen, buah, que era o meu, estaba esperando por min. Estaba esperando por min. É moi brava de Dios a tipa, É moi brava, encántame. Encántame. Mami vai chorar. Ah, que sí? Ai, xa está flipado. Xa está flipando, solo te ve de recibir. Mami vai chorar. Xa lle vin a cara, sí, Mira. Vamos a axudar, vale? Non te preocupes. Sí. A ver, aí. Mira. Hombre. Para min é inolvidable, porque ver Máis claro. vestida de novia e pensar que se vai a casar emociona. Estaba clarísimo. Por que non se emociona, digo eu. Estaba clarísimo. Perfecta. Ves? Chores, mamá, estate tranquila, Podes chorar, mami? Tan tranquila que non estou preñada. No, si choras de alegría, non hai problema. Que tal a ves, mami? Non vou falar. Non vou falar, non podes. Sabe que estou muda tamén fai un rato. Sí, é que mira que miña nai poucas veces a vin chorar, Dígoche a verdade, dígoche que moi poucas veces cando a vin chorar flipei, dixen eu mi mamá, que che pasa? Que non é pa tanto, non vou pa a guerra, voume casar. Non vou pa a guerra. Pero bueno, Que va, eu creo que non, Eu creo que Lagrimía Televisiva non, Esta xente é moi auténtica, Moi boa noite, moito ollo, moito ánimo mañán, meu. Ánimo mañán no choio, que xa escoitei que tes moito choio. Moito ánimo, tío. Estou bonita ou non? Preciosa, A ver, que? Todo bonito ou non? Cajo en Dios, cajo na Virgen. Mamá, eso é rarísimo. A ver, que tal o ves? Mira que chulería, mamá. que bonito. Está guapísima. Gustache. Bueno, en eso coincidimos las dúas, porque foi ver ese vestido en el que tú eras... É que é moi bruto de Dios, tío, é moi bruto de Dios. As mans dos nervios. É que eu imagino en plan dicindo, a ver, mamá, decídete cajo en Dios que teño churrasco pedido para as dúas e vai chexar o churrasco e non me dis nada. Mira, non está en circulación. Eu estaba tranquila e agora... E agora, che todo. Estás encantada. Vale, queres probar algún máis? No. Ou este xa che revolveu todo? É que eu... Somos ajo e aceite quen? A min chamou Ti máis ela? Eu vexo-me ben con el. O sea, que con esta hai mariposas. Sí, quédame con el. Mariposas e gorrións, hai de todo. Sí. Ai, que pasou? Subiuche así por aí unha emoción? Sí, subeu algo por aquí que ni diola, dixen eu mi mamá que me vou casar. Sí, sigo convencida. Agora xa estou aquí, ahora vou pa diante. Mamá, estás ben? Probamos máis, mami, ou deixámola A así. min gustou, eu sei como ela, que ela de como a min diré, fíjese, a min ese foi a mí me gustou, eu para min... Claro, é que o tema é que están aquí preparando todo o meollo A ela, eu feliz xa.
Pero o novio non ten puta idea do que está pasando. O novio se di que non... Como se che dou a idea por querer casarte agora logo? Se di que non o novio, cuidado, Tens que facer un quente. Non, pois xa que Entendes? Eso ten que ser, quero me casar, pois vou non Pero facer xa. podechesme avisar con tempo. Non, ti te aviso... Ten que ser así, sorpresa, Xa mamá. non tiña a dieta antes. Non mintas, home, non mintas. Non mintas aquí. Non mintas. Me avisan así na hora. A mí eu che dixo que me dá non medo. E ela matarralos. Claro. Elas a recorrer polígono industrial arriba e abaixo buscando un vestido de novia e ela che podar rojalos todo da casa. Santi, tens que adaptar a mí se quere e se non Está o pobre, xa está o meu pobre. É o que ten que facer. El sabe a quen ten. Sabe, O mozo se di que non cae unha hostia de lado, cuidado, Para, pois, o terca que ás veces. Cae unha hostia de lado que na conta. Pero en fondo, pues, carallo. Xa bastante que chame terca. É cazurra. Sabes cantos corazones vou romper eu por iso, salir cuidado, casándome con Santi na Calleja? Buf. Ti ainda non sabes, Cuidado, Non metes nunha filla que, cuidado. Eso xa o sei. É un privilegiado, xa te digo eu. Eu ligo moitísimo, non é por guapa, é por graciosa. Xa o digo sempre. Pero o que hai, chicos? Xa estou collida. Escoito sempre que hai a Guardia Civil, como tal, que non sei como se vai pegar. Nada, que decimos que estamos facendo unha grabación para o programa. Que se vai casar a miña filla. Cuidado, que se casa a reina de España. É tremenda, é tremenda, é tremenda. Encántame. É super auténtica, tío. É super auténtica. A ver, eu xa... A ver, pois que estades entrando tarde. Eu xa, a historia de como se conoceron, a mí xa me matou. Xa me dou moito a entender como era a fulana. Porque, se non o vistedes, falou a primeiro de como se conoceron. Ela traballaba nun pafeto, e saliu pa fora, e el estaba vomitando ali na porta do pafeto. Entón dixo ela, tremendo chulazo. E dixolle, quedamos mañán? Vale. E o tipo foi ao día siguiente a cita a pedela e dixolle, pero ti non eras rubia? E dixolle ela, no. Bueno, pois eu tamén xa quedo. Non cambio ninguna palabra do que dixo ela, foi así tal cual. Entón, que vos esperades? Que vos esperades? É que eso era boda sí ou sí. Estaban destinados. Dirección Rúa Montero Ríos. Estaban predestinados. Amor a primeira potada, exacto. Oye, que vos xuro que dixo ela que foi así, que non estou facendo a coña. Dixo ela tal cual que foi así. Os que poñen a música na televisión de Galicia son os meus putos ídolos. En serio, Calquera programa de mierda ten uns temazos de fondo que flipas. Hola, boas. Que tal, Sara? Bueno, xa me dixeron os asesores que vas a casar. Son a pera, tío. Que me comentaron que te vas a casar. Sí. Bueno, pois... E non por poñer cancións conocidas, poñenche cancións desconocidas que son a puta hostia. O que vas a vestir, o que tes pensado para facer pues, no pelo. Si A ver, peluquería, vamos allá. Pues, un pouquiño eso. Ondas, como... Vamos a pelo. Vámonos a ver. Sí, que moi bonito. Pois nada, así eso, vamos a poñer unha bata. Moi ben. E vémolo, vale? Vale, perfecto. Que guai. Hola. A mira, a ela poñenlle bata. A ver... A ela poñenlle bata. Mira, o último sitio no que fun... O último sitio que fun cortar o pelo, puxéronme un papeliño hasta aquí. Non sei se se ve. Hasta aquí. Que era en plan... Meu. E o resto... No, isto é así, É claro. Acabei de pelos hasta arriba e hasta baixo. Por que a de pelo leva mascarilla as hichas que casan? Non. Bueno, xa a ver, son nai e filla. Supoño que por ser convivintes, non? Pero bueno, sí, ao estar fora da casa... E cortáronme, é verdade, cortáronme, correcto. Que pasa, Eros? Que pasa? Pólvora, pichón! Como vai todo, tío? Que tal? Como estás? O color non quero cambiar. Vale. Pero quero telo un pouco máis largo. A ver, para.
Eu conoso moitos homes que foron á peluquería e dixeron isto mismo, pero non se pode. Non podes ir a unha peluquería e que che deixen o pelo máis largo. O sea, clip ou algo e dicir, quero telo un pouco máis largo. Vai poñer extensións logo. Esta medida é moi cómoda. Vai poñer extensións. A miña idea era ter... Hostia, pillaste o bicho, tío. Tal como tiña. Buah, moito ánimo, meu. Estou guapa igual. Pois, Xa, a ver, si, extensións tal, pero joder, é unha frase... Ves, a corte do director pasoulle como a min. É unha frase que non pega nada entrar nunha peluquería e dicir... alárgame o pelo. Non, gusta verte co pelo retirado, podemos facer... non é o normal. Ou facer algo como unha trenza máis pegada, para que te vexas máis efecto, pois, un pouco como de recollido. Tampouco non temos moito, tes moita cantidade de pelo, pero non temos moito. Ojalá vaya en chándal, tío, ojalá. Aí xa era un pouco máis complicado porque o tema do pelo... No GTA, sí, no GTA. No GTA, sí. Poner algo no pelo? Pois mira, o sea, leva Entras calvo, sales con rastas. combina con calquer peinado, creo. Ojalá se case en chándal, tío, ojalá, por favor. Se casa en chándal, regalo 10 subs. Vale, sí, a ver, eu o que vexo que che senta ben retirado a cara, podemos dar un poquinho de volumen con trenza incluso do revés e poñelo bastante hacia atrás, para que ti te vexas máis un efecto, pois eso, máis despejado da cara e máis recollido. Creo que che queda super favorecedor. É como eso que vas casar de sorpresa. Pois surgeu así, esas Da nada, cosas. Hai que facelas Cousas en que quente. surgen. Mima, Sí, porque non... cada vez que diga a tipa estas cousas hai que facelas en quente, chupito. Salimos... Repolete! Moitas gracias por esa sub, tío. Moitísimas gracias. Buah, agradeces un montonazo. Creo que este mes tamén cobro. Estou agardando todo de... Isto é verdade, isto é true story. Estou agardando todo o que cobro de Twitch. Estou no agardando para cando me veñan as facturas da luz. Que levo 5 meses sin que me cheguen as facturas da luz. Moitas gracias, en serio, tío. Moitísimas gracias por esa sub. Moitísimas gracias. Pillei, ahora xa non teño nada, pero peor é que tamén teñen os meus pais, e bueno, estamos todos ben. Bueno, o caso é que esteades ben, Eros. O caso é que esteades ben, que non sea nada que... Estando vacunados todos, De verdad. malo será, hombre, xa verás. El sabe como son eu. Hola, Pau, que tal? O sea, el ten que ser así, eu quero me casar así. Bueno, se me di que no carretera, todo dixen. Si me di que no carretera, cuidado. Dios mío, se me di que no, diante de tu Dios, mi madriña. No veo la fuga. Non creo, que sí. Bueno, tamén me dixeron que foras ver o vestido, hoxe. É a pera, tipa esta. É boa, é precioso. Carretera! O importante tamén é que che guste a ti, que te sintas ti... Ah, claro, que está claro. Moito que lle guste santo. Acabouse! Algo teria que dicir. Eu sei que ti faz o que ti queres. Ojo que... Non sei onde fui, pero fai 15 días, estuveron no mismo bar Carretera e Miki Angie, Cuidado. Hai festivales de Eurovisión con menos talento, Sí, sempre. Sempre foi así. Non sei onde era por Pontevedra, era por algo abaixo. Ai, é todo o contrario. Pero cuidado, Por eso do gracias que teu aquí non te a el. Correcto. Non vai a cara. Bueno, xa así como vai. É cobrando, e nós aquí. Pero bueno, eu... Pois entón vais isto un pouco. Nós aquí vendo TVG, eles cobrando, indo ás tabernas cobrando. Non tens mo que dicir. Dixo che verdad, xa che que dicir, non me gusta nada. O da trenza a mí tampouco non me gustaba moito, a verdade é que non. Mas non é o estilo dela tampouco. Digo algo así, hacia atrás, e que te vexes todo en trenza. E aquí outra trenza, que vai todo trenzado. É que o vexo moi mal. Pois entonces máis tipo onda al agua, ou máis pegadiño, ou incluso todo moi pegado, que ao mellor te vesti mellor. Que é un pouco tamén... A trenza non lle gustou. Vale, ti, Claro, a o ver, sea, a trenza eu é moi- eso da trenza vou descartar porque non me Totalmente, gusta. porque non te ves de Non me vai. trenza. Así pegado, sí. Si era algo de Halloween, sí que era algo de Halloween, sí. No, porque, Dios mío, parece como unha cesta, non me gusta. Vaya fulanos, tío, vaya fulanos. De gustar, porque as trenzas a mí non me van moito, e ao final dico o peinado que creo que me vai sentar moi ben, pero levei unha sorpresa grandísima, dixen, porque a min os cambios encántame. O mellor ter a decisión de leválo suelto, tamén é unha opción, e poñer o detalle que tes pois nun lado, ou pegado e suelto por detrás.
Sabes, moi... Ai, sí, eso sí que pode ser. Que pode che quedar bonito. Eso sí É que tamén ten o pelo cortiño, tampouco lle dá moito xojo para facer nada, sabes? Porque senón non vamos a ter, non sabes, largo para traballar. Vale. Bien. Parece Sabes, se fora o pelo de Xan, aí podes facer 40 cousas, pero aí non ten moito onde traballar, a verdad? Bueno, o do novio que? Ai, simpática, Bueno, estamos mirando, pero pinta ben a cousa, A verdad, Sí, pinta vas a ben. decidir ti, non? Por Sí, aí. claro. Vamos, ben decidir non. Vai ir chula. Pinta ben a cousa. Para poñelo chulazo que pode poñelo chulazo. Por non protege. Xa, pau, é que... Xa eu non sei que facer ca chaqueta do traxe cando vou a unha boda. Imagínate co pelo hasta a cintura, miña nai, ó. Ten que chegar un momento no medio da noite que... Hasta é peligroso, Estes como che miren moito para eles, ou empecen a chegar invitaciones al Que o Facebook. leven. Que o aturen. Te cho digo ahora. Eu e Marsara solemos discutir, pero xa debe de ser un hobby. Ah, bueno, hombre, se é hobby, entonces nada. É un vicio que temos. Claro, hombre, é unha afición, ó, vas que facer no fin de semana? Pois imos ás cancelas, vemos unha película no cine e mallamos un no outro. Ti non faz eso ca tua moza? Ai, nós, justanos mochísimo, Claro, justanos mochísimo, O tipo este é un puto... O tipo este é un fenómeno. O tipo este ten pinta de ser un destes que pasa de todo olímpicamente. Perde todo, en plan, importa e merda todo. Ela que sí, eu que non. R que R. Un paso para diante, dos para atrás, e así seguido. Arre xo. Eu quero velo cos pantalóns pitillos. Ten que ser eso brutal, O mellor vos sorprende, lle No, gusta. no, conocémolo moi ben. Que va. Ela todo se odiosa e verlle o paquete ao outro. A min gústame. Mamá, que tal o ves? Eu vexo ben, Crees que me aguantará? Sí que aguantame. É un peinado moi sencillo, é moi limpio, eu creo que che favorece un montón, así máis pegadiño. Sí, a min gústame. Creo que me vai quedar ben co vestido. Sí. É moi do meu estilo. Creo que vai perfecto, resalta moito o vestido, que é o que quería. Bueno, pois nada, Sara, encantada. Encantada. Nada, eu creo que o peinado é perfecto para ese día, ademais polo que me acabas de comentar. A min non me gusta nada o peinado, pero bueno. Bastante personalidade. Pois moitas gracias, é verdad, gústame moito. A vos que vos parece, a min non me... A min non me gusta nada o peinado, Para dormir, mamá. Eu teño aí a... Que trouxeche, Luti? Estás-me dicindo que traio o pijama e vas a ver o que me ibas traer? Mamá, hai que salir do pijama sempre posto na casa. Ai, sí, joder. que vou saber eu Tens que onde ter vou. un bolso ou algo, ou non sabes A como son próxima vez eu. levo todo. Oh, carallo! A nai non trouxe pijama. Ti tens que ir preparada. Ten que dormir en bolas. No, espera. Cago en Cristo. Bueno, tranquila, que sou de menos. O peor vai ser despois, Santi, que te espera. Teño un pouco de medo de ver como vai reaccionar el, eso sí. Va. Xa liamos. A ver, cando van a pé de Santi? Eu quero ir a pé de Santi. Cansadísima. Xa non podo máis, as pernas, de tanto andar. Nunca na miña vida ando en tanto. Porme a camiseta de Minnie Mouse. E que tal se pareceu o vestido? Me encantou o vestido, a O peluquería, vestido é precioso, a verdade é que che queda chapou. Eu da peluquería... A mí sorprendeu moitísimo. No, a verdade é que o peinado quedouche moi ben. A ver, a prueba e todo. Era o que mellor chiva tamén co vestido, a verdade se dita. A verdade é que os preparativos de hoxe foron matadores, Ainda nos queda un día máis. Chejaremos, darei. Eu xa non sei se deitarme aí que me chamen xa o día. Ai, estou cansadísima, sabes? Pois, a verdade, o día de hoxe tuvo moitísimas sorpresas. Son tal para cual, son Pero creo que mañán tamén vai ser unha pasada. son nai e filla non o poden negar. Non o poden negar. Sobre todo a ver que me espera, non? E a ver se fago a boda que eu quero. Agora vamos descansar que Eu xa non bueno, podo máis. a ver que non te para mañá. Eu xa non podo, vamos a descansar, a dormir e a ver mañá o que nos toca. Moi ben, pois vamos alá. Veña, vamos para aí. Dios, que natural todo, joder. Que natural todo, que naturalidad. Encántame. Buenos días, hermano. Que tal dormiches? Bueno, a ti que tal? Carallo, que xa non sei como abres. Que día está hoxe? Non é o día de onte, No xa, é o día de despois. Non, pero mira, onde cunha tarde que estuvo? Si, ó. Bueno. Bueno, vou mirar Canto apostades a que aparcaron diante da casa e dormiron na casa. o teléfono. Menos mal que tú xeche roupa para cambiarnos, Sabe Dios cantas chamadas tes aí de Santi.
Buf, pois chégalle ben. Sara suele ser celoso, pero creo que sin motivos, así... Vamos a ver. Suele ser celosa, pero sin motivos. Eu imagino a fulano volteando na porta dun bofeto e ela chega ela. Con quen anda liando? Con quen anda liando? A quen lle botaste o ollo xa? Para mirar o día, está ben. Está mal día hoxe. É unha técnica infalible, chavales. Ben, a ti. É unha técnica infalible. Non é a miña cama. Iso é normal. A noite na caravana foi terrible. Entre os nervios e todo, non dormimos Nada de ir vomitando por outras casas. É a pena, é a pena. É a pena. Bueno, Sara, hoxe xa é o segundo día. Sí. Xa estamos na última, Que é esa mancha da camisa? Que é esa mancha da camisa? Non será vomito? Que non, que é ketchup? Estou deseando chegar á cociña, Bueno, miramos a ver o que nos toca hoxe, por qué? Sí, mira aí, a ver onde nos mandan ir. Ai, Deus mío. Bueno, de momento vai todo ben, gustaron. Pero a ver, levan un día enteiro. Voulle preparar unha boda santa que vai flipar. E ainda non falaron co chaval. Competitiva tamén con todo, a recarancha porque sodes así. Aparte eu pico nela, dixolle que ti non sabes facer isto. Entón a tipo como que se emociona, se pica toda e logra uns resultados que nin eu contempo. Pois a verdad é que non sei, somos así. No futbolín eu xa non me pico con ela porque non podo. Pois creo que nos toca de ir á Valga, a túa terriña onde traballas. A Valga? Home, polo que pongo aquí, a Valga, señorita. Pende que den un lote de cousas. Sí, que poñen uns temazos seros que flipas, A mí mata má curiosidade traxe de Santi. Como esperas? Eu sinceramente espero que vaya guapísimo, porque, a ver, él é moi guapo de cara xa. Sí. Pasa que el me bateu o cambio de ver o chulo como vestí. Non se me pasa pola cabeza. O que vai a dicir é vos estades... El está flipando. Que contades comigo, eu de sempre. El está na vida por estar. Que viñera él. A opinión que teño respecto ao chaval é que está na vida por estar. Mucho te quero, pouco te quero, non sei, o te echo de menos, quizás yo di que... E os que editan, sí. Non te acordan as galiñas, eso. Mira, esos son eu. O que me preocupa é que teña a bichería atendida, a ver se... Villan atrás miños, cabróns. A bichería e Santi son cariños distintos. É dicir, é como se dices que prefires, son cariños distintos. Eu quero a bichería e tu tamén quero a Santi. Vai compensar unha cosa con outra, as dúas cosas vou botar de menos igual. Ti como ves as... Suele pasar eso suele pasar. En plan, ti a bichería máis ao mozo, a ver, as un lle botas de comer aos porcos, tamén lle botas de comer ao porco ese. Son amores moi parecidos, Eu entendo a ela, Mamá, contame. Se te deixa verdad, para min é como un fillo máis, Temos tido as nosas tamén, a verdade, como a todos. Sí, antes era unha boa peza, era un pouco alocado e tal, pero bueno, creo que como todos os rapaces, e agora nada, collemos un pouco de cabeza e... Apremos a bichería, exacto, sí. Tal cual, Gustaré a ti, xa te dixen sempre. Bueno, ao principio a relación entre Santi e meu foi apenas casi nula porque, a ver, non tampouco conocía. El non é de moitas bromas, eso é verdad. El gusta de bromas, pero que lles fajan a él non. Que non vas a aturar eres ti. Non xa, dime a min. Ui. Non sei que cansaba tanto, É todo moi bonito, pero... Un día e ala. Parrillada criollo. Non podía celebrarse esta boda noutro sitio que non fora na parrillada criollo. Non podía. Están predestinados a casarse na parrillada criollo. Eu vexo claro. Sin duda. Mamá, mire onde estamos. Ostras, viñamos aquí a... Creo que xa sei o que vamos. Eu creo que tamén. Que guai. Verbena, é que poñen uns temazos, tío. Mima, que temazos poñen. Aquí ten que ser a boda, Hola, Ali! Canto tempo, sí, señor. Hola, bons días. Que tal todo, Ali? Como vai? Fernando, que virías... No. Tense que celebrar a boda na parrillada criollo, por favor, Por favor. Ten que ser. Esta boda tense que celebrar na parrillada criollo. Vale, pues mira, pasade por aquí, sentadevos por aquí, por favor. O DJ é o que fai a... Que o que queres... Hostia, imagina este wedding planner por aquí.
Imaginaste o wedding planner entrando pa parrillada criollo e está Pepe da Tresca con un Manolo do Xandeiro botándolle uns viños ca camiseta desabotonada hasta o embijo. Miña nai, eu pago por ver isto. Eu pago por ver isto. Que no. Cocido? No. Que tal, Alicia? Como vai todo? Facía moitísimo tempo, Sí, señor. Estamos vendo aquí un Cocido, muller, a ver. programiña da televisión de Galicia que é que unha parexa, bueno, un pidille a outro dunha parexa casarse, teñen que casarse en 48 horas. En 48 horas teñen que organizar todo e casarse. Podemos poñer E vai aí pola mitad máis ou menos o programa. Ainda que sea, pero cocido, muller. Medio mal, estás cansadiña. Eu tamén tuve un día jodido dun choio, pero Fartar ali e reventar todo, Dios. ora hai que acabar ben o día. Hai que acabar ben o día cunhas risiñas. Menos mal que é a miña boda, amigo. Chega a ser, a ver, por dime tú. Pero unha boda con empanada de milla e cocido, muller, ai, Dios mío. Eu quero a tradicional. Empanada de millo e cocido. Pódome casar eu con esta tipa? Solo polo menú. Solo polo menú pódome casar eu. Empanada de millo e cocido. Unha tola do meu pueblo sal pa semana que ven. É ridiculísima, Dios mío. Pois aquí o veremos, Sí, señor, aquí o veremos. Sí. Eu cocido, miña nai que no, que tal, que cual, ao final Janovela, quitámoslo cocido. Isto sale os miércoles, creo, así que o jueves Sí, por tradicional. aquí o veremos. Un pouquiño máis que eu cocido. É moi ridícula a tipa. É moi ridícula. Eu porque miña nai non quere, senón eu quero cocido na miña boda, porque ela non quere. Vestida de novia cos grelos no plato. Non, home, eu non o vexo Tamén era moi. o tal, pero se non queres, nada. E ao final quitei da cabeza o cocido, porque ela seguía a voltas co cocido, que quería o cocido. Bueno, entre do restaurante eu, alá lle quitamos o do cocido, e van aí unhas croquetas e uns pinchiños, bueno, un pulpo. Mire, eu se son ela, eu na miña boda poño de entrante muslitos de mar dos congelados, de marca blanca. Cos de Pescanova son moi caros e ao final é a mesma merda toda. Muslitos de mar. E despois aí un bo plato de caldo, e de postre tarta desta de 3 chocolates. É hash. O churrasco, penso que xa É hash. Bueno, e o novio, pensaches no novio, que é o que quere? O novio que lle den polo cu. Albóndigas mismo. Claro. É o plato a 150 euros, O plato a 150 euros, o que pensades. Sí. Bueno, home, pero un marisquiño, un da que sea, un langostinos... No, a tarta da avoa non quero máis hasta dentro dun mes. Vamos pensar un pouco en Santi logo. Home, pobriño. Por Dios, tamén, ainda por cima de que se casa, aguantala a ela despois. Sí, bueno, tan os seus días, Bueno, como hai días que nos odiamos, pero creo que non pasa un día enteiro no que esteamos enfadados todo o día. Bueno. Vos recordades que el dixera algo bo dela? Porque a min cóstame. Sí, caso pa semana, Xan. Entón, a min cóstame. Non dixo moitas cousas da tipa, Non dixo moitas cousas boas, unhas tamburiñas. Que é reponante, que andan sempre berrando, No, pero facemos así logo, non? É dicir... Eu penso que está ben así. mata os halos. Sobre 15, máis ou menos, así. 15, bueno. Sí. E o día, cando sería o día? Mañán. Mañán. É mañán. E queres que prepare... No, a novia... Espera, Pa mañán. te explico, espera. No, María. A novia é esta, da dereita. A novia é esta. E entonces ninguén sabía que lle iba a pedir matrimonio ao seu mozo, porque é sorpresa. Entón levou a súa nai engañada. E cando chegaron ao programa, dixo, esta é a súa nai. E dixolle a súa nai, mamá, voulle pedir ao meu mozo que se case comigo. E teño que facer todo en 2 días. Pedirlle que se case comigo, organizar a boda, probar o traxe, o menú e casarme. E vai un día e medio, foron coller o vestido, foron facer a prueba de peluquería, pero co tipo ainda non falaron. Cásanse ao día siguiente, o sea, están aí. Se chamo tipo a miña parexa, estamos no abogado. Sí, a verdade é que a relación destes dous é un pouco complicada. Eso fai cumplir plazo. Ela quería na súa boda, Alicia quería na súa boda, Pero
caldo e churrasco. É o que quería na súa boda, caldo e churrasco. Andamos a 100, a verdade é... Bueno, pois eso, mira, uns langostinos, unhas samburiñas que eso faise na plancha, vira. Perfecto. Santi, cando vexas, que sepas que sí, que fixen todo o que eu quixen. Eu digo a verdade, estes menús son os que collemos cando imos cenar un sábado 4 ou 5 personas, 4 ou 5 amigos. 4.3 en Google Reseñas. Exacto. Espero que che guste tamén. Bueno, pois quedamos Agora así. xa vamos falando, daqui a lá. Daqui a lá e mañán. Nada, uns aperitivos, o marisquiño e despois o churrasco que fai aquí o parrillero, aquí estupendo. E quedamos así, vale? Moi ben, pois voy a hacer Un viño da casa, correcto? Hasta mañán, chao. Jolín, menos mal que te saquei da cabeza o tema do cocido, Bueno, vamos, que hai máis cosas que facer, mamá. Ti veines da parrillada criolla en plan, a ver, mañán veñen comer o churrasco. A ver, o equipo de fútbol sala do polígono de Costa Bella. Ben, as amas de casa de Vite. Ben, a asociación cultural do Milladoiro e unha boda. que facer, pero... Tío, cocido. E veña outro temazo. Eran valga, si, isto eran valga. A mí pareceme ben o que dixeron. Na verdade, o menú está moi ben, Santi come de todo, Santi, como un porco, botello que sí. Ai, ti tamén. É verdade, a ver, hombre, eso non sabe, recorta aí, Santi, te quiero, I love you. É como un porco. Esto, xa sabes. É como un porco, come de todo. Dígame un cuaderno, ver onde nos toca. Adoro esta señora. A dirección Rúa de San Pedro. Aquí a Brali. Non sei, a verdad. Non pon nada, pon así. Bueno, pues vamos en ruta. É tremenda, esta muller é tremenda. É tremendísima. É tremendísima. Civil Tali. A ver se nos paran. Tan adormecidas que a Guardia Civil. Ti se non bebes, que prova che van facer a ti? Mira, xa escapades, xa escapamos. Mira, levan atrás miña, non sei canto tempo levan atrás miña xa. Bueno, ahora ven aquí o lío de San Pedro. Bueno, aquí non hai que pagar. No, que o papel. Bueno, mamá. Ai, aí foi onde as deixei atrás, ves? Aí foi onde as deixei atrás. Se quere. Nen, o botón onde estás ti? Bueno, non fai falta botón que xa tiño aquí a choia, mamá. Ves, se lío ningún. Se arrancaron dos coches e ti estás aquí. Bueno, tate tranquila. A miña conclusión destes 2 días... A Santiago van. O sea, é a luz. Foron a Valja a buscar o restaurante e ahora van a Santiago, pero non sei a que. O sea, reínme moitísimo. Son a pera, tío. Estas tipas son a pera. Mira, costoulle adelantarme, deixei porque... Por non entendes. Porque non quedar, facelo quedar mal, pero... Cantos mensajes tiñas de Santi? Uns cuantos, é verdad. Pero va vedes que todos os planos que fan da caravana... Facelo quedar mal, pero... Mira. En todos os planos que fan da caravana hai un 308 azul como o meu diante. Que clase de brujería é esta? Que é? O equipo de produción do programa? Ou que como é o conto? Cantos mensajes tiñas de Santi? Uns cuantos, é verdad. Ainda de pensar calquera cousa. Sabendo como é el? No, home, no. Non, O sea, a ver, Eros, ti cando... xa de por sí, non. A ver, non é algo... Ti cando vayas de festa, Eros, se ves un fulano poteando así na porta do bar, é moi probable que sea o seu mozo. Pois eu creo que Este, é moi probable que sea este. Se ves alguén así poteando aí e mirando para as tipas, é moi probable que sea este. A carreira. Celosa non, son desconfiada, non, pero bueno. Suele desconfiar porque ten que desconfiar. Sempre fago cousas atravesadas, sempre fago cousas raras, entonces... Ao principio da relación sí que el era moito máis celoso que a min, Bueno, aí vades os dous. Ah, carallo. Éramos os dous moi tóxicos, é dicir, moi controladores, hasta que chegou o momento... Toxic alert. Non podemos... Toxic alert.
Eu creo que eso Miña nai, ó. son dúas cousas. Ou sigue sendo moi tóxico, ou sirveche para avanzar e decir, pois mira, fallamos nesto, hai que mellorar nesto. Ahora no, a verdade. Cuidado, A relación, a verdade, que a temos bastante sólida, No, é un superpoder, A min se me dan a elegir, ti que superpoder queres ti? Ser invisible, teletransportar, ler a mente... No, eu quero vomitar na porta dos profetos e lijar. É o que pido, sin duda ningunha. Gustou moito, xa o sabes. Bueno, que a ti non che gustaba ningún mamá, xa non era... Bueno, pero a min, entendes? a ver, ao principio, non sei, depois pouco a pouco que fun coñecendo e fun vendo tal, pois mira, pois agora sí, a verdade é que... Pero bueno, supeste aguantarvos un ao outro e xa está. Cando hai amor, non? É que é tal cual, tío. É que é tal cual. Éramos moi tóxicos, matou o mojalo e ahora xa casar e ter fillos. É que é a evolución que tuvo esta relación, é que é tal cual. É literalmente eso. Bueno, ahora amor xa é costumbre, vamos. As cosas como son. Amor, non, é verdad. É verdad. Amor xa non é, ahora xa é costumbre. Bonito a Santi. A ver, é que... Mima. Dille algo bonito a Santi, cuidado. Te casas terás que estar enamorado. Cuidado, Ostra, a ver, quérolle. O non estou, Dios mío, me derrito por ele e dicir, mamá, a ver, levamos 7 anos aquí establecer a relación, pero non. Che, Santi, I love you. Te quiero very much. Eres mi amor. Claro, a ver. É como cando compras un coche, os primeiros 2 anos lávalo todas as semanas, aspíralo por dentro, pasas o paño húmedo ao salpicadero. Despois xa, dali a 5 anos, pois que o vai a lavar teu pai. Se bota un mes dormindo fora, pois tamén bota un mes dormindo fora. Pois a ver, hombre, non pasa nada tampouco. Veña, e agora Baiuca, pero que temazos poñen neste programa, tío? Que putos temazos poñen neste programa? Hai as alianzas, joder, claro, ahora van polas alianzas. Hola, buenas. Hola. Buenas. Que tal? Sara, verdad? Flipas, Pois xa nos chamou Fernando, díxonos que ibas a vir. Entón, non vas a vir a escoller as túas alianzas, Ui. senón que vas a vir a facelas ao noso taller. Vale. Vai facer elas alianzas. Non te esperaba. Hostia. No. Bueno, así ves unha nova experiencia. Isto sí que é original, ves? Unhas alianzas desde cero. Moi ben. Eu non piso viejo nin de coña. Eso vai estar saturadísimo de peña. Está a miña irmán que bota fume. Bueno, va a puñar a traballar. Todo cheo de xente, non hai por onde andar. A ver que sabe aquí que eu estou na vida, Claro, a miña sorpresa foi cando chego ali e vexo que estou... Oye, eso, toxo, non sei onde era. A verdade é que moito me rin cando vin a noticia. Era un fulano que ten unha horta de fresas ou así, é por Madrid. É en Madrid ou nas aforas de Madrid, unha cousa así. E sacou un plan que é en plan, ti vas ali e a xente de Madrid vai a tope e pagan 5 euros de entrada, unha cousa así, e a cambio podes recoller como unha caixiña de fresas. Entonces é eso, en plan, ti pagas as fresas, recóllelas ti, mételas ti na caixiña, lévalas ti pa tua casa e o fulano non dá pancada, non fai nada. E eu cando a vin fui en plan, flipas. Ole tus cojones, chaval. Ole tus cojones. Ole tus cojones. Eu, os meus propios anillos van quedar mal. Ti non te preocupes. Men, ningún, que mal será. Pero, bueno, Si, é verdad que van poñer altavoz. O de Vigo é unha locura, Sí, eso é verdad. Bueno, pois mira, con metales xa traballas. O de Vigo estás nos indo das mans. Sí. Vai pa semana ao hormiguero, unha cousa así. O sea, Dun fío de en medio fin. paño de ouro. Entón, antes de nada, vamos a medir o teu dedo. A ver, como é? Como é o conto este? Vale. Como vai este? Pois vamos a ver. Como te notas? Ben? Ben, porque despois igual me cae, pois xa é a excusa. Pero... Moi ben. Ai, foi onte? Ai, perdón, non sabía. Entón, se si esta é unha É que eu non vexo a tele, pero vira a noticia. Necesitamos 54 centímetros. Pois é o tes. Un puto show, meu. Vamos a
deixar un pouquiño máis polo grosor da... Pero vou non facer de verdad. Sí, sí. Son moi boomer, son moi boomer. É que non vexo a tele para nada. Non, vale, pois veñamos a facer. Non vexo a tele absolutamente para nada. O sea... O fútbol é o único que vexo, así de vez en cando. En plan, algún partido de segunda FEF ou algo así, pero non vexo a tele para nada, para nada, para nada. Para nada. Vexo Netflix ou cousas así. Hai que darme, ti confía en mí, non te Vamos, preocupes. Lume. Que enjañada me truxeron aquí, Que enjañada, se dicía eu que era todo moi guai. Ti que pensabas? Facer os anillos. Pensabas Sí, eu vexo a tele aquí con vos, realmente. É como vexo a tele. Cóllelo ben aquí e podes apretalo incluso contra a propia astilleira, vale, apretas así fuerte E doulle, vale, en veña. medio. Vai salir ben, ó. Bueno, no, a semana pasada vin un reality show Moi ben. de Netflix. Eu con estas cousas sou malísima, A ver. O meu é soldar, non é cortar. Vale, despois soldamos. Ah, vamos soldar? Claro. Ah, vale, espera. Ah, mira que xeito lle dá. Aí está. Casi. Aí está. Que boa, Moi ben. Así todo ben, non sei por qué, igual que a soldadura. Leva máis tempo soldando, vai ela e ras, en pouco tempo xa o consigue. Pois agora o que vamos a Non ves como é un artista? un pouquiño os dous extremos para agora cando volteemos que queden ben planiños. Si, temos que acabar o puto reality ese. Eu ver, se é soldalo, si... Insiders eros. Agora é o seguinte paso xa. Fomos a facer unha proba de soldadura e... Estivemos vendo aí Insiders. Facelo moito mellor que a min. E quedáronse con ela, claro. Porque eu son manco. Con que vai soldar? O sea, con que Con soldadura de ouro e con gas. Bueno, chungo, esa xa non sei cal é. Vale, Sara, pois agora vamos a pasar a soldalo, vale? Moi ben. Vimos por aquí. A ver, fora coña, isto é original, Amor, confianza, tremendo zurullo, ese non o vin. Insiders tamén é unha cousa chunga. Pero como hai puterío, ao final enjánchache, porque claro, hai puterío, hai aí foden todos con todos, e claro, ao final todo eso enjancha, quires que non, eso enjancha. Calor un pouquiño a toda a peza, para que toda a peza colla calor. E cando xa toda a peza un pouco quente, vamos a decirlo así, enfocámoslo xa máis a... Ala, exagerada. Vale? Chulísimo, isto é unha... Exagerada. Artistada, Agora vai a aprender a soldar un pouco máis fino do que solda ela normalmente. Está quedando bonito. Toxe rabudo. É unha idea chula se o que fai o anal non é un inútil. Xa é que se o que fai o anal é un pouco inútil, igual lastima, Que ben che quedou esa. Que ben che quedou esa, muchacho. Que ben che quedou esa, que ben che quedou esa. A verdade é que se o que fai o anal non se entera da vaina... Palada, chaval. Xa te podes Se me está ajustando a min isto. Un pouquiño máis. Ai, digno de Volk, é digno de Volk isto. Un pouquiño máis. Digno de Volk. Aí está, díchelo. Ai, Dios. Sara é bastante mañosa, sí. Ten bastante psicomotricidade. Ai, que puta risa. Pois agora ve lo que está todo negro e todo feo, non? Sí. Pois vámoslo a meter nas Ai. radiadoras, que é un decapante, boto aí. Para que quede blanquiño o metal outra vez. Agora vai a quedar aí uns minutiños e xa volve a poñerse blanco. Nerviosa? Bueno, a verdad nunca había feito, está moi ben, Pero se ben, non? Sí. A ver, o de Outra de Baiuca ven agora. Pero é de soldar tamén. Casi que me quedo co ouro, en vez de co ferro. Outra de Baiuca. Porque a verdad, fixo ela o seu propio anillo. Eu penso que vai toda ilusionada porque vai co anillo que ela fixo. Entón agora vamos a dar un pouquiño de forma a Vale. golpe de martillo. Pero a ver se me vou pegar un... Sí, a verdade é que Santiago para aparcar unha caravana, cuidado, Veña, con amor. Hai con ganas, así. Apoio na mesa. É que isto é de locos, isto non é unha broma, non é chegar aquí e... Encher. Home, non, Hai que traballar. temos un mérito, Claro. E Santi cando vexe. Terriña que anelo choro por volver. É que mimao, non hai tema malo, Máis bonita que a de darlle pulido para que resplandezca. Vale. Vale, vamos alá.
Pero sí, a verdade que a zona de San Pedro toda está que mete Cristo, mete medo, pau. A parte toda a reta que baixa da estación de bus está todo en obras, San Pedro está todo en obras, mi maca, ali non hai por onde meterse. Por esa villa, Super. Mira, má, ven. Pues por facelo ela non se Sí, sí, se le oye genial. Mira. Foi esta a primeira que escuitaste de Baiuca? Espero que che gustara a Eu non me acordo cal foi a primeira. Moi ben, moi ben. de facer a túa propia xoia, a túa A propia verdade é alianza. que é algo que non pensei que iba a facer. Eu creo que Baiuca, a primeira vez que o escuitei foi Algo único. en Radio Gallega Música. Agora xa tes mandamos para mañán. Gravamos as dúas, gravamos unha, que pensas que dirá Santi? Home, espero que dije que si gravar as dúas. Si non, ti fainas igual que me quedo eu. Si, mete medo aquelo, meu. Aquelo todo mete medo. Evidentemente, moi ben. Bueno, chicas, pois moitas gracias, a experiencia foi maravillosa. Moitas Para gracias, nós é chicas. un placer. Veña. Gracias. Chao, chao. Hasta luego. Chao. É verdade que estou me fijando, non sei quen foi o... Mira, aí vai, ves o 308? O 308 son os da Gallega, Son os da Gallega, pero vamos, fijísimo. Pero estaba me fijando, non sei quen o dixo antes, a verdade é que está todo o mundo con mascarilla, menos elas dúas. Elas dúas, en ningún momento levan mascarilla, en ningún momento. Bueno, mamá, que tal che pareceu o dos anillos? Que pasada, Buah, é que eu quedei alucinada, sabes? Cando entrei pola porta, dixen eu, mima, e vou facer eu os anillos, e que as alianzas, cando se entere Santi que as fixen, vai quedar alucinada. Home, espero que sí, as alianzas son preciosas. E que, Hostia, foi unha veciña miña First Dates. É dicir, foi unha sorpresa What? de verdad, genial, Ainda que no momento quedei fría, porque dixen eu, mima, vou facer eu os anillos e vou me salir fatal. Pois non. Hostia, foi unha veciña miña First Dates. Soldar tampouco tiñas alá moita... Teño que buscar este capítulo. Si empecé a soldar, foi por darlle nos dedos. Teño que buscar este capítulo, Sí, somos competitivos, pero de siempre. O sea, de siempre, eso é algo que non podemos cambiar, ni jun dos dous. A verdade que me estou rindo. De que? Que che acordou? Non o sei. Vais a ter un vals ou que vas a facer? Que vals vamos facer que non sabe bailar, mamá? Que vals llevo? A ver, porque a muiñeira... Depende do que beba. Aí sí que ve. Depende do que beba. É un puto fenómeno, joder. É un puto fenómeno, chaval este. Depende. É un puto fenómeno. É que agora como vas a ensayar un destempo. Mira, mellor que colla así desprevisto de todo, a ver que sale dai. El dun vals vai a... Non sei se lijou. Que bárbaro, ver se non sabe bailar, mamá. Solo vin a foto dela comendo. Paso a facer, claro. Mandelle unos meneos. Por Dios, íbamos ás festas, mira pa min como bailo. Mira pa min queda na casa. Bueno, pero aí teredes que bailar, de juego. Se non chaco xa discoteca, rime malía, fajo que vas. De vez en cuando, Un like e buscamos piso en Andorra. Boa, fai tempo que non busco piso en Andorra, Se lle di que eso que corten, pedí que non baile de nejos, que non sabe bailar eso. Que bachata vas poñer aí? Pois el cantar cántache la bachata esa de... Sí, mamá rumba. A verdade é que tiña que mirar o tema dos puntos do canal, é que tiña que mirar tantas cousas, pero non me dá a vida. Tamén quería reactivar o Patreon, pero non me dá a vida. Tiña que mirar o dos puntos do canal, poñer outra cousa. Ou as cartas de Streamloots, tamén teño feitas as cartas de Streamloots, pero nunca as poño, porque non me gustan. Non me gustan as que teño. Como non me gustan as que teño, pois nunca poño enlace nin nada. Entón, non sei. A ver se acaba esta época dura no choio e podo mirar algo máis tranquilamente. Que podes facer con 100k? Compra bitcoins. Dache pa 2. Que tal os preparativos? Como os biches? Ben, a verdade é que foi un día bastante ajetreado, pero ben, fomos mirar o da comida, fomos... Por fin quitache o cocido, Que vai a TVG, que vai eu a TVG. Tamén tes cada unha. Sempre sales ca túa. A verdad que estou super nerviosa, porque non sei como vai reaccionar Santi, nin que esperarme de mañá, non sei se... Este é unha que sacou últimamente, é unha... Sí, que pasará. Unha que sacou a Ortiga con non sei quen, tío, sacou na fai nada, Sacou na este mes. Eu non me acordo como se chama a tipa, tío. Pois molaba, eu estuve unha vez na TVG. Estuve no Luar, eu salí no Luar.
Aí é que non sei. Aquí onde me vedes? Quero moito, sabes que decir? Quero moito, pero... Actuando. Non, pero non penses que tampouco me mirei moito para que lle gustara a él. É dicir... No, pero de lle gustar, home, como me vai gustar. Fixámoslo, a ver, fixámoslo con eso. Sí, é verdade, a iluminación é tremenda. A mí quen iba a ir, se non vou eu... Para axudarme, porque eu sola iba a tolar da cabeza. Bueno, pero ao principio pois écheme un pouco tal, pero pasei non moi ben tamén, A miña experiencia como cómplice eu penso que fixen o mellor que puiden facela. A ver, botamos moitas risas as dúas, bueno, sempre estamos así, pero bueno. Claro, pero penso que o fixen dentro do que cabe, fixeno, polo menos quitarlle a idea xa do cocido, para min xa foi un récord, o sea que... Ai, acabou de mañá. eu esta parte é a que menos entendo. Mal será muller. Ai, non sei, mamá. No, ahora xa que estamos no lío hai que seguir. Eu esta parte é a que menos entendo. Pa que lle fai falta unha cómplice? En plan, por que tiña que engañar a súa nai? Só ao final o único que fai é acompañala. Dixlle, mamá, voume casar, ven canda min e xa está. Por que tiña que levála engañada? Por que é cómplice? Cómplice de que? Non entendo esta parte. Lle gusta. No, fixémoslo con esa intención, vamos. Bueno, non, fixamos a intención de que me gustara a mí. Para él tamén, Bueno, pero menos, tamén. eu que sei. Non sei, é que non sei, mamá. Santi, máis che vale que digas que sí, porque a festa vai na igual, o sea que máis che vale que digas que sí. Jova, pois levo 2 días sin ver a Santi, a verdad que boto moitísimo de menos, Home, son 2 días. Cuidao. Así medio cabestro, Cuidao. pero no fondo sí que o queres. É que no fondo queríamos moito, tá ver tamén Cuidao. Que de verdad, eu espero que lle guste todo e casarme con ela. Cuidao. Pois a min e máis a Sara únenos pois o que o cariño que nos temos, o ben que nos levamos e que temos os mesmos proxectos a largo plazo. Matar jalos. Que teñades sobre todo moita comunicación entre os dous, que vos respetedes e que seades felices. Eu vou estar aquí sempre pouco queirado. Bueno. Ela o que ten é falta de jalo, claro. Ten falta de jalo. Nos tedes casar con para nos outro día, pois xa é o último, xa. Que nervios, mamá. Pois sí, saliu a miña veciña en First Dates. Hostia. E veña outra de Baiuca. A ver, tamén tiran de Baiuca e Ortiga, O sea... Puxeron un par delas máis, pero Baiuca e Ortiga, Esta é a iglesia? A ver, que iglesia? Como estás? Un pouco nerviosa. Non, esta non é a iglesia, esta é Pazo, non? Chegou o día. Chegou, sen tempo non era. Pero non pasou tanto tempo, que pasaron 3 días. Pero estaba nerviosísima, foron 3 días... Pero non aproveitaron nada ao Wedding Planner, tío. O sea, non saliu nada ao Wedding Planner. Supoño que salirá agora contra o final, non? Intensos. Sí. A ver, pero ti hai 3 días que estabas comigo, estabas convencidísima de facer. Porque hasta ahora... Sigues pensando igual. Sí, hombre, xa estou aquí, ahora xa é darlle pa diante. Por fin chegou o día, a verdade, espero que os preparativos estean como teñen que estar. E a ver si a Santi lle sorprende. A mí gusta máis o pelo como leva ahora. O que pasa? Como le baches estar nunha caravana? Que todo aplastado. O peor foi estar con ela tanto tempo, dixoche verdade. E sen dicirlle nada, Santi. E que eres falangueira de... Eu falo moitísimo. E non lle dixeches nada. No, Santi, ben enjañadísimo. Enjañadísimo. Tes todos os preparativos listos, como foi? Teño todo preparado, Fáltame que me dijo sí. Ora a parrillada criollo ora é unha carpa. Está obligado a decir que sí. No, é que se vai casar, tense que casar. Se non carretera, ves? Mira unha cousa que me... Carretera! Sí, que pasa? Teño moito respeto, Teño moito respeto, Por qué? A ver, que vai pasar? Vai lle dar un infarto? Ao mellor sí. Por qué? Porque vai dicir, mi má, vaste casar, Dios mío, con Hostia, o avó, claro. Que pasa? Meu abuelo e Santi lévanse cordialmente, non é dicir, tampouco son super amigos. A meu abuelo non lle gusta ningún pa min, entendes? El quere que este toda a vida. Ui, ó. Sorpresa. Non temos un médico aquí, xa te aviso, Ui, ó. Vai me chamando porque ao mellor pejalle algo aquí. O vello non aproba... Como que entre ti e os asesores o preparaches, o que pasa é que ti non sabes como está. O vello non aproba o matacapóns. A ver como quedou. Tes ganas? Veña en curvas, ojito, Veña, vete por aquí, que creo que paga a pena que o vexas. Bueno, que? Está ben. Sí, viña desconfiada, pero sí, justame,
Pois a verdade que cheguei e vin as rosas e os atrapasueños e todo, a min encantoume. A ver. A decoración é perfecta. Gustache? Hola. Pois aquí os asesores... Ai, miña nai. Tamén como a ti, 48 horas para facer todo isto. Ai, miña nai. Como ves? Gustache? Sí? Pois está chulo, non? Está moi ben. A verdade é que non pude sacar... Miña nai, ó. Era todo como quería telo eu. ¿Y qué tal fueron estos días de preparativos? De locos. De locos. De locos, pero moi ben, moi ben. A mí pareceme un pouco... merda. Su estilo, pero... Verdad? Pero ben, ao final dime arranxado. Sí, sí, Pero sí. co vestido frechazo, non? Que É que incluso foi- chorou Beatriz. Velo, va chorar miña nai, imagínate ti, Sí? sabes? Sí, sí, sí. A mí isto pareceme... A mellor sorpresa, a Brigantia, non? Cos anéis. Eu casábame na parrillada, xa cho dixo, Ao principio dixen, eu vou matar a Fer, porque claro, son os anillos da miña alianza, imagínate, sabes? É dicir, da miña boda, estaba nerviosa por non facelo ben. Dixen, a ver se a vou liar, e vou ir... Miña nai! Miña nai, quen sal no próximo... Quen sal no de hoxe? Miña nai! Miña nai! Mañán hai que ver este programa, chavales. Mañán hai que ver este programa. Miña nai! A miña veciña de Herbalife. Jesús, mañán... Mañán hai que ver esta mierda. É miña veciña de Herbalife. É Silvia. Nunca vos mandou unha solicitud de amistad a Facebook Silvia Herbalife. Ele creo que di que non, Xan. Ben, non fajas spoilers, Xan. Pero vamos a ver, Xan. Por favor. Pero como faz tremendo spoiler, Xan? Pois saleume moi ben. Pois quedaron preciosos aquí ustedes. Saleume moi ben. A ver, oi que Mema, Xan. Pero como faz spoiler? Son preciosos. Buah, encántanme. Xa os vin preciosos, pero cando os vin ali dixen... Que Mema. bonitos fixen. Mema. Pois moi ben, nos vimos aí. Esa é unha tipa que... Non sei que temos que marchar porque hai que recibir os convidados que non É de Santa Coma, está metida no tema de Herbalife. A min mandábame cada 2 días petición de amistad ao Facebook e ao Instagram, e dáballe a eliminar, e volvía a mandar, dáballe a eliminar, e volvía a mandar. Bodou así meses. Vámonos ver. Bueno, vámonos, vale? Vamos. Veña, chicos. Madre mía, non sabía nada, Bueno, total, todo ben, non? Sí, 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 todo ben, todo ben. Os anillos son de plata ou dinós? Digo en serio, igual che pido que me fagas un. Unha boda con caldo e anillos de acero inoxidable. máis original eu creo que non se pode ser, Non hai problema. De boda non. Eu creo que máis original, aí acabamos con todo. No. Quería vender produtos. Polvos Herbalife. Estás tranquila, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Sí? ¿Segura? Sí. Que cagadísimo de nada. No. Esa palabra non existe. Hola. Hola. Uy, ainda vou caer por aquí abaixo. Tesme Cuidado, que non te perdón, mates. Estoy tranquila que bajar. Vale, gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? Gracias por vir, estamos no programa Que Parellas e grazas por vir a axudar aquí a Sara. Como que a parellas? ganar o concurso. Ah, vale. Viñan as presentadoras del lugar e non sei que. Oye, señor, joder, hai que ir guapo, non? Andrés! Andrés, te quiero. Andrés, ídolo. Vale, gracias. Andrés, puto ídolo. Andrés Fan Club. Claro que sí, joder. No programa Que Parellas e grazas por vir a axudar aquí a Sara a ganar o concurso. Me dixeron que, ostras, viñan as presentadoras del lugar e non sei que. Oye, señor, joder, hai que ir guapo, non? A ver, Oye, non vas ao toxo, nin a ver. Mira, vos ten que contar algo do programa. Está un pouco preocupada porque está aquí o seu avó e ella lle impón moito a presencia do seu avó. Andrés, ¡Qué chamas. puto ídolo! Hola, Andrés, que tal? ¡Buenas, guapa! Bueno, eso é unha caixa sorpresa, non sei. ¿Qué tal, hermosa? Bueno, tes aí unha fonte, non sei
Se che recomendo moito beber, pero estar está. Ahora vas quedar seco, Andrés. Prepárate. Cando queiras, explícalles. Bueno, triximos aquí porque vos teño que dar unha sorpresa. Sara, podes esperar calquer cousa, o sea... Hostia! Moi de sorpresa. O combo americano. Madre mía, chaval. La Virgen. Quen son estes? Pero que espectáculo é este? Moito de sorpresa, sí. Miro pa ti. Madre mía. Andrés, prepárate que me caso, Andrés. Sorpresa. Eu pensei que viña a un programa de parellos, pero non me... Viste como fixo Andrés ca cabeza? Viste como fixo Andrés ca cabeza? Fixo, no. Para nada o que pasou. Somos de Herbalife. Cásame co Santi, Andrés. Parece demasiado inda xoven para facer eso, pero bueno. É maior de edad, que faga o que a ela lle parezca. Eu aí lle podo dar consellos, pero outra cousa non. Respira, Andrés. Afloxa a corbata. Pues que me caso. Entonces, pero cásome ahora. Santi todo esto non sabe nada. O sea, voy a pedir de casar, xa sabedes como é Santi, de aquí pode salir calquer cousa. Hombre, o a navalla truxe na fiada. A ver. Pa que se... Andrés, puto ídolo, joder. Andrés, puto ídolo, joder. En principio vamos de boda, e se non, pois tamén. Vamos comer igual. Hostia. Vos de boda xa vides, non? Vides así super elegante. Choran os ollos, de verdad, Pois parece Daddy Yankee. Elegante está, sin duda. Hostia puta. Díxenos que viéramos elegantes. Eu vi elegante. Que elegante, me falta da Virgen. Dios. Deixo-vos falar con ela un ratiño e marcho. Mira, nai. Precisamente vou recibir a Santi. Mira, Andrés está falando con Pepe, está dicindo Pepe. O outro matará nos jalos, pero... pero nós matamos en el. Sí. Veña. Mima, chaval, que putas risas. Pensei que afojaba, que puto... Que todo salga bonito e que todo sea... Está ben. Pois levo 48 horas nunha caravana preparando os preparativos. Ai. A ver o que dixa Santi e, bueno, Ai. el tan jañado, non? Pensa que ven a un programa de parellas, non? A dona Dana. Entrarse ca sorpresa. Andrés quer ir a dona Dana. Vai quedar alucinado. E veña festa, veña viño, e a ver que pasa. Vos que credes que me vai dicir? Se va a sorprender un pouco, non quere casarse. No, eu creo que non. Non creo, non sei, non sei. Sempre lle di a Sara, eu nunca me... Ui. Entonces, a ver a reacción. Sí. Abuelo... Se trasca la magedia. Madre mía. Aparte ser miña neta e miña amiga. Bueno. É máis con unha neta. Ei, vai, Andrés, no, joder, Andrés, no. Non te me vayas abaixo, Andrés. Pero a rapaza luchadora... Andrés, no. Penso que se merece o mellor. Recupera, Andrés, cago en diola. A ver, si non Ernesto, vamos... Cago en Cristo. Exactamente, esa actitud. Cago en Cristo, Andrés. Sé fuerte, Andrés. Hostia puta, qué risas, chaval. Esta parte foi moi boa, Esta parte foi moi boa, de Dios, Iba. Hola. Hola, buenas. Ajá. Eres Santi, non? Sí. Eu son Yolanda. Encantado. Aí ven o artista. Preparaivos. Por, sabes, saludarnos. Sí. Preparaivos. Espero salir de aquí con unha experiencia moi enriquecedora. Unha aventura máis nada máis. Sí. Como estás? León Sport Racing, ven aí, Nervioso? Sí. Por que te apuntaches a este programa? Así... Bueno, anoteime porque me involucraron un pouco, non? Porque como dixo ela. A miña parella. Supoño que sabedes moito o un do outro, que diso se trata o concurso. Sí, O Pazo guapísimo, Bastante ben. Pois sí, nós creemos que podemos ganar porque nos conocemos moi ben, creo que vamos sobraos. Quen sabe máis de quen? Ti dela ou ela de ti? Pois posiblemente ela máis de mí, porque eu ca memoria vou bastante mal. Ah, sí? Basta acordar, sí.
De feito, iache preguntar, ti ensayaches algo, ves así a pelo, ensayaches tipo datas, cousas que lle gusten a ela que ti non lembrabas? Non son moito de ensayar, xa se me ve que eu son moi de improvis. Improvis, you know. Non. En que crees que podedes fallar? As fechas vamos estar allá. A ver, eu quería estudiar, eu tiña ali os papeles para estudiar, pero estaba sentado no sofá e vin pola ventana un jalo e púdome, a ansia interior púdome, tengo que levantarme e se un matei 4. E cando me dei cuenta xa estaba no León para vir para aquí. Pasa nas mellores casas, Sí, eu por fechas teño moi mala memoria, Pasa nas mellores casas. Olvídome moito das cousas, pero en xeral, calquera cousa que me pidas, aos 2 minutos, como non me recordas, dome media volta e vais a unha pinza. Bueno, igual non te preguntan. Eso é verdad, Pau, eso é verdad. Si, é que, claro, ahora que se sabes de que vai o rollo, é moi complicado a segunda temporada. Claro. Tanto de fechas, Bueno, pois, mentre non sea deso, vou zafado. É verdad. O sea, sodes moi competitivos e vides a gañar. Estaba poteando na entrada dun pafeto. Seguro. Vale, vou te acompañar a maquillaje e xa nos vemos no estudio, vale? Veña, por aquí. Ai, que bueno, tío, que risas. Que putas risas. Hostia. Ai, agora ven o nervio, Agora ven o nervio. Chegou o día, estou super nerviosa, mamá. No, entendo que non, ó. Tal só pasamos, ahora... Preguntará yo así estando así vestida. E si di que si por algo de novia. O que che di, mas ven a ti. Está a punto de chegar, é verdad, é que non teño nada preparado, O sea, non sei como dicirlo. Hostia, que se non si que é moita encerrona, Se non si que é moita encerrona, tío, ti imaginaste? Que xa co traxe de novia no altar, en plan... Buf, moita... Non é por eso, pero é que, Dios, non sei como dicirlo, non sei como vai ser, nin que vai dicir, nin nada, estou moi nerviosa, mamá. Que tal biches? Moita encerrona esa, Como crees que tomou? Deulle un montón, encima de... É a primeira neta que se di É que eu creo que é como dixan, eu creo que aí é peor, É un pai para ti, é teu pai. É o meu abuelo que vou dicir, Emocionouse moitísimo, é normal que... Mira que guapa vai a nai. É o meu abuelo, teño moito respeto, e a verdade é que tiña moitísimo medo, mamá, a dicirlle, porque non por nada, sino porque non se esperaba. Eu sei que el vai chorar, emocionouse xa falando de ti. A mí gustame como leva o pelo así, De feito, dixo que quería ir de padriño aí abaixo, É verdad. É a familia del. Claro, é a familia del. Hostia. Hostia, non pensei, claro. É a familia del que ninguén la avisou. Andan matando halos por aí adiante. Dixo que quería ser o padriño. Dixo, vou poder ser o padriño. Dixen que él sempre iba a querer ser seu padriño. Eu xa o sabía. Hostia, é verdad, tío. Sí, que quería ser o teu padriño. Mima. Que fuerte, me parece. Non sei, acabar de deixar xa. Mima. Xa me vou emocionar aquí, vou chorar. Pois é, que choramos, total. É que choramos. As ganas de verlo xa. Sí, a verdade que sí, teño ganas de verlo, Ui, petouse aí un pouquiño, De verte a ti xa tamén. Ai, mamá, que vou llorar, estou nerviosa. No, ti tranquila que ha de decir que sí, porque eu sei que ele quérete, entonces que... É que ten que dicir que sí. No, que o vai decir, home, como non vai decir. Senón, mima. Ai, non vou de sorpresa, pero vai dicir que sí. Que fuerte, que fuerte. Os convidados que enseñaron antes son todos dela. Dame algún consello de Ser algo. ti, como eres ti, natural. Ti sabes que eres espontánea, por moito que che dije eu para facer todo ao revés, entonces... Que eso sí que o dixeron. Os convidados que estaban ali eran todos dela. O que che veña a ti, dirlo. Mira, se están e non nos enseñaron. Ao mellor están no outro lado. Gracias, mamá, por axudarme estes 2 días. Non gracias nada que eu tamén o pasei ben, ao final o que te crees. Xa o sei, eu vou pasar ben, pero foi unha aventura. Sería o mismo. Nada, xa está, xa o pasamos ben, e agora disfrutar o xo día, esperamos a ver a Santa... Xa nin sendo fillo único. Nada máis. A ver, queremos aí chicha. Queremos chicha. A ver, maquinais.
Hostia, esto sí que está guapo, tío. Está máis guapo esto que onde se van casar. Quedan 10 minutos. 10 minutos quedan de programa. Sí, son todos temazos, tío. Todos son temazos, é increíble. Hola, Sam. Hola, ¿qué tal? Bienvenido. Bienvenido. Que tal tú? Pois ben xa á cabeza cousas como... Sabe Dios a que liou. Para yo pasar aquí. Que tipo de estratagema ten a armada xa? Mira, non che dejo aquí para o que ti pensas. Pa que? Tranquilo, respira. Non che puxen os cornos nem nada así, Mira, vou che dicir algo. Ves esta caixa? Vexo. Que pasa? Se viene! Ten dentro. Moi grande, non debe ser. Bueno, pois vou che facer unha pregunta. No, mírame, estou che dicindo verdad. Cuánto? Que é moi fuerte, Santi, estás preparado? Mira. Dalle, dispara. Mira. Queres te casar comigo? Abraiao. ¡Ah! Totalmente... ¡No me cortes, hijo de puta! Vaya patada. Pero, escoita, non é casarnos de mañá, é agora. Teño os invitados abaixo. Que dis? Os meus invitados? En serio? Te che dicindo verdad. Claro, a ver, eu non me esperaba isto tampouco, claro. Totalmente de sopetón. Mima. Respira que non te vou matar, non vamos casar na máis. Vale, menuda patada me meteches, veña. Que? Gustanche? Sí, no, son chulos, Son de ouro, que? Bueno, Santi, pois será sorpresa, o sea... Eu xa sei, xa sabes que non son super romántica, pero é que de verdad estaba nerviosísima. Son de ouro, tan ben. Non me esperaba isto. Viña todo en xebre, todo rústico, non trouxe unha pajarita. Acábame de joder a vida. Acábanme de joder a vida. Ai, que me dá mal. Eu marcho. Marcho, en serio? En serio, que marcho. Pero esta muller, pero esta vai de verdad. Buah, veneno puro, tío. Veneno puro. Muller, que vos jode. Nunca vos fiedes dunha muller que vos jode. Veneno puro. É un puto ídolo, Santi. É un puto ídolo. É un puto ídolo, de verdad, Hostia, que crack. Que crack. Esperando estamos todos e todas. Pois estamos aquí para celebrar a unión de Santi. Hostia, que me dou mal, un momento, Pois nada, vou sentar aquí porque igual eu non. E o mellor temos que Hostia. solos, non? A verdade é que igual a estas alturas Sara lle dixo algo a Santi e el quedou en shock e non sabe que hacer. Porque claro, isto é unha encerrona realmente, non? Pero onde están os invitados del? Sí, bastante. Iso é un grado, Ti eres o irmán? E ti que queres, que se case ou non? Non, eu creo que o Santi vai dicirle que non. Ai, o rapaz. Pero que majo eres, Ojo que hai boda, Esta non é... Ojo que hai boda, Ojo. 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 Que pasada, Mira, Andrés. Andrés dixeronlle que o banquete era na parrillada criollo e xa se puxo colorado. Pero bueno, se vestiu é porque se casan, non? Ou como é o conto? Mira pa aí, mira pa aí.
Andrés enséñanos, Eros. Andrés enséñanos. Temos moito que aprender de Andrés. Moito que aprender de Andrés. Colócate aí, colócate aí. Chora, chora, neniña, chora. Podes te esplayar chorando que aquí non cobramos por chorar. Que tal? Bien. Que emoción, ¿no? Sí. Bueno, mamá está emocionada. Engañado. Bueno, estás espectacular, ¿eh? Sí, justo, che. Moito. Ti és a única que tes a resposta do que dixo Santi, que debe estar en shock. Sí. A ver, se ven hasta aquí vestida. Que aparece por aí, quere dicir que aceptou esta encerrona, porque ao final é unha pequena encerrona, que xa falábamos antes, e quere casar contigo. E se non aparece... Que pasa se non aparece? Dimo ti. Pois nada, celebramos a boda igual, non? Si é el, que? El é por na casa. Se non ven, que íbamos fazer? Están contentos. Mañá vos levantades xuntos e decides... Ai, non, eu vou pa miña casa. Eu se non ven, carretera. Ah, espera. Pero ela igual non sabe. Carretera, ves? Repolete adivinou, non? Igual non sabe, ela, Nada, vamos a esperar a ver se ven ou non ven. Igual non sabe. Tu anai xa tiña dudas de que viñeras ti, que o saibas. Bueno, tiña máis dudas eu que ela, tamén. ¡Ojo! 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 Se vienen cositas. Se vienen cositas. ¡Oh, mamá! ¡Oh, mamá! Mira pa aí. Pero non hai nin que anda a súa familia. Pero... No, poñedevos aí. Estás preciosa. Aparte de benvido ao programa 48 horas por sí, que se chama así, e antes mentinche, sinto, é o que hai. Xa non, xa. Me perdonas, non? Sí, hombre. E como te sintes agora? Pois, bueno, nervioso e... entusiasmado. Entusiasmado. Porque a túa moza... Ah, é verdade que está mo irmán. Sí. Non é unha persona romántica. Sí. E digo, para non ser romántica, mira o que montou. Verdad, a verdade que sí. Ela en 48 horas, coa súa nai, a túa sogra, perdoa. E nada, pois imos formalizar esta boda. O rapaz detrás da nai parece que vai a facer a comunión. Estamos levando. Como reaccionaches? Tiñedes que ver a cara, foi buenísimo eso. A min dixeronme que estabas un pouco en shock. Sí, ainda estou, pero bueno. Entón imos formalizar un pouco esta unión, sí? Familiares, amigos, espectadores, espectadoras. Sara, queres contraer matrimonio con Santi efectivamente contraerlo neste acto? E si voto a correr? Nah, moi lexo non chega. Eres facilón. Di si quero, carai. Pois dillo a él, non me lo a mí. Si quero. Santi, queres contraer matrimonio con Sara efectivamente contraerlo neste acto? Pois si quero. Anda, pois poñede os anéis. Iso, aplaudide. A ver como se abre isto. Os anéis... Pero é unha familia como moi rara. Eres tío que tens que facer isto. O grande é o teu, claro. Sí, claro. Queres que che aguante as flores? Sí? Sí. Esto que se pone a man, esto mismo. Poñémolas aquí. Pero que son preciosos, vas a contar. Sí, hombre, son... Sí, ¿no? Sí. La joyería que te ha salido. Verdad. Vale. Ostras, qué guay. Bueno, pois polo poder que me dá ser a presentadora de 48 horas por sí, eu vos declaro marido e muller, bicádevos, morreádevos ou faced o que vos dé a gana. Dame o abuelo. Eita, Andrés, me cago en Crista. Eita, Andrés. E agora teñemos que dar outra cousa. É que teño que facer todo aquí, macho. Dentro de pouco me vou casar eu comigo mesma. Todas as bodas teñen un agasallo e a eles non lles deu tempo a mercar nada, verdad que non? Entón o programa vai facer o vosso primeiro agasallo. Podedes ler a tarxeta que hai aí dentro. Mi madre. A ver, Santi, ven. tamén. Unha estancia dunha fin de semana para 2 personas nun hotel de soño e un electrodoméstico para disfrutar no vosso nidito de amor. Xa temos secadora. Entendes, chavales, un fin de semana no Hotel Arturo de Carballo, carretera de Baio a Carballo, e un microondas de Carrefour Coristanco. Vale a pena ou non vale a pena ir a Calleja? Vale a pena ou non vale a pena ir a Calleja? Outro rollo, meu. Outro puto rollo. Outro puto rollo.
E temazo para cerrar. E veña, mima, que temazos, chaval. Pois xa somos marido e muller, Santi. Sí. Ai, foi super bonito. Mima. Eu nunca puxen o traxe e véxome como o chico do Corte Inglés. O vestido tamén moi ben, ti estás moi bonita tamén. Este programa é un show. Este programa é un show. Escoitame, non me mires así como me pega a risa. Aléjame moito que me dixeras que sí. Al principio estaba asustado, pero ao final me gustou moito, que é unha cousa que eu xa quería facer, pero non me atrevín a dicir xo nunca. Claro que sí, claro que sí. Xa podemos tirar a casa por ventana. No correr a medias. Ahora non tiramos nada. Viste la cara de fulano. Me atrevín a dicir xo nunca. Que viste la cara de fulano. Mira ahora. Xa podemos tirar a casa por ventana. No correr a medias. Ahora non tiramos nada. Hostia, chaval. Gananciales. Non contabas con eso, amigo. Por eso fan. Por eso é o programa. Por eso é o programa. Claro. Claro. Por eso é así de supetón. Claro. Póñense en gananciales e ti non te das cuenta. Ti daslle pa diante. Dis, está a la visión. Dijo que sí e quedo que na virgen. ¡Ah, mi hijo! ¡Qué maravilla, qué maravilla, qué maravilla! Eles din que non son moi románticos. ¡Qué maravilla! Seus sentimentos, pero eu, despois do que vin aquí, non estou moi convencida, porque o que vin foi amor do bo. Sara e Sara ¡Qué grandes! levan 7 anos xuntos e hoxe empezan unha nova etapa na súa relación. E nós desexámoslles toda a felicidade do mundo xuntos. ¡Qué grandes, tío! ¡Qué grandes, qué grandes! E a vos, románticos ou descridos, non vos apartedes da pantalla. Esperamos vos nas seguintes 48 horas pro sí, con novas historias de amor ou de desamor. ¡Ey, ustedes! ¡Grandes, joder! ¡Grandes! Sí, señor, capitulazo, programón, espectacular. Tamén che dixo que espectacular por eles, porque eses dous dan moito xogo, Eses dous dan moito xogo. Como che toquen un par de miñas xoias aí, cambia moito o conto, Estes dous dan moito xogo. E Andrés tamén dá moito xogo. Pois, hostia, mira, no deixas a miña veciña, así que a mellor vexo mañán, A mellor vexo mañán o de hoxe. Porque teño gana de ver a tipa esa. Eso sí, sabendo un pouquiño como é ela e como é el, non contedes con algo así como este. Non vai ser así como este. Ainda non te duchastes? Bueno, pois horas che deixo. Xa os libero, que son as 11, van ser as 12 xa, chavales. Quen anda por aquí? A ver. A Lobeira. Anda a Lobeira. Pois vámonos ca Lobeira. Os libero. É que... Que risas, chaval. O sea, facía tempo que non me divertía tanto reaccionando a un programa, de verdade. Espero que vos tamén o pasarades ben, porque aquí eu pasei como un puto enano, de verdade, Moitas gracias a todos por estar, moitas gracias por comentar a todos. Repolete, moitísimas gracias por esa suscripción, tío, que aparte foi de pago, agradecese un montonazo. Queresemos un montón. Mañán, pois veremos o de miña veciña mañán, a ver que tal foi. Un biquiño, dadelle duro que se acaba a semana, pasade moi ben. Chao, chao, amigos, chao.